Arrancamos? Sí. Boas noites a todos, a todas, e sobre todo os veciños que nos están vendo, hoxe sí, en directo, non só se está realizando a grabación, sino emitindo en directo. En pleno, esta sesión é a número 10 deste ano, do 2020, unha sesión que celebramos presencialmente, si ben é certo que na proposta e tras acordar os portavoces dixemos que podíamos abrir campo e ser tanto de xeito presencial como de maneira telemática, hoxe presencial, e en función das circunstancias, de evolución da pandemia, da normativa, iremos adaptando, pois a realización deste pleno, pois si ven de forma telemática, si ven de forma presencial ou incluso con algunha fórmula mixta. Non podemos escapar a realidade, seguramente, ou vaya que non, pero algún de nós teña que estar confinado e o pleno e todos os órganos teñen que seguir adiante, polo tanto hai que adaptarse a esta realidade. Eu que si me gustaría trasladarvos a todos os concelleiros e concelleiras é que si ben esta actividade está permitida, a realización dos plenos, moitas veces busca en nós exemplaridade, non? Si podemos axustar a sesión plenaria ao toque de queda e rematalo antes das 11, eu creo que sería o axeitado. Plantexo isto porque decíavos que moitas veces, a pesar de que a nosa actividade aquí está perfectamente permitida, temos que dar un pouco de exemplo. Onte estaba situado o Concello en nivel vermello, si ben a situación sanitaria no noso Concello está controlada con 16 casos activos, hoxe baixamos a nivel laranxa. Isto é unha montaña rusa, é cambiante, mentras todo siga controlado e siga deste xeito, a cousa non vai mal e nós teremos que ir adaptándonos ás circunstancias. Polo tanto, se vos parece, damoslle comezo xa o primeiro dos puntos para non demorar máis o inicio da sesión. Na parte resolutiva, o primeiro dos puntos é a aprobación da acta anterior. Non sei se tedes algunha apreciación á mesma, foi unha sesión plenaria longuísima, con unha acta tamén extensa. Algunha apreciación á acta? Verónica? Boa tarde a todas e a todos e tamén a veciñanza que nos sigue dende as súas casas. A miña apreciación á acta é na páxina 50, na miña intervención, que dice non vou entrar no xogo continuo de salarios, de porcentaxes, é moi guai dicir que subimos o porcentaxe do IBE e é o porcentaxe do IBI. Algúnha outra? Ana Cristina? Neste caso, quero facer a apreciación de que o compañeiro Alex no anterior pleno dixo que eu estaba faltando a verdade, que el non había dito iso, e como miro que non vai correxir, simplemente sinalar que o que sinalei eu no anterior pleno está recollido na acta, o cal ti non vas correxir, e dicir que eu non estaba faltando a verdade. Pero iso é unha apreciación, non é unha aportación á acta. Algunha? Pois procedemos entón a votar a acta. Votas a favor da acta? Unánime. Seguimos, pois, co segundo punto da parte resolutiva. A aprobación do expediente de contratación da prestación do servicio de axuda no fogar, o chamado SAF. Vai defender este punto a concelleira de Benestar, Gela Ledo. Hola, buenas noches a todos y a todas. Bueno, pues este expediente es el expediente de contratación de axuda no fogar na modalidade de dependencia e libre concurrencia do Concello de Salceda de Caselas. Este contrato asciende a 1.964.000 euros y con una estimación con la prórroga y las posibles modificaciones que puedan surgir a 2.895.000 euros. Tiene una periodicidad de 3 años, la licitación, y uno más de prórroga. El expediente consta
de la propuesta de contratación, la resolución de inicio, informe de intervención, informe de no división de lotes, memoria justificada, pregos, prescripcións técnicas, prego de cláusulas administrativas, el informe de secretaría y el informe de intervención. El informe de fiscalización previa, perdón. Bueno, el informe de intervención es bastante extenso y explica en todas las cláusulas, viene redactado, o sea, viene explicitado todo, y que es favorable. Y el informe de secretaría, lo mismo, dice que todo está cumpliéndose la ley y que consta de todos los documentos preceptivos. Por el tipo de contrato que es, también establece la ley que se tiene que publicar en el momento que sea aprobado en el Diario Oficial de la Unión Europea. En primer lugar, agradecer el trabajo del Departamento de Servicios Sociales, porque bueno, nos echó una mano para preparar los pliegos, ya que son los conocedores de cómo es el servicio, y bueno, agradecer el trabajo y el esfuerzo para llegar hoy a pleno con este expediente. Es un servicio que en el momento de la valoración, el año pasado, en agosto del año pasado, atendía en nuestro concello a 65 personas y que contaba con unas aproximadamente 30.000 horas y que pasará con este contrato a ampliarse pasará, si lo necesitamos, a ampliarse hasta las 35.000 horas. Eso es un servicio que permite a nuestros mayores permanecer en sus domicilios y no tener que ir a residencias o desplazarse de su domicilio, y también que facilita la conciliación, ya que muchos de estos mayores, si no, son cuidados por hijas y demás. Y bueno, la propuesta está aquí. No sé si queréis alguna explicación más. No tengo nada más que aportar. Es muy amplio, es súper extenso y nada más. Gracias, Gela. Noelia? Non, é que tanto os compañeiros do PSOE, a Gela, como a Rubén, a Noelia e a Ángela, vai ser complicado que se lle vexa. En todo caso, se queres falar e que se che vexa, podes moverte, Noelia. O son reproduces igual, o único que non se emite é a imaxe. Adiante, Noelia. Tes 5 minutos. Gracias. Boas tardes, noites a todos e a todas. E nada, alegrámonos de que se leve, que se faga este tipo de procedimentos abertos, inda que, gustaríanos que se fixesen antes, que, como falamos ben nas comisións, levamos desde febreiro de 2019 incumplindo a lei de contratos. Están sin contratos. Gustaríanos que fose antes, pero alegrámonos de que se leve. Vale? Dixeches que as traballadoras sociais vos botaron unha man, pero é certo que o prego e a memoria está elaborado por unha empresa externa, privada, e que nos custou 5.200 euros. Entón, home, gustaríanos que ese traballo fose elaborado polas traballadoras sociais, que nos consta que así o fixeron no 2019, e así aforrarnos esos 2.200 euros, porque se facemos un reconto deses 5.200 euros que tendría que poñer o Concello, que é un 16% aproximadamente, daríanos un total de 1.700 horas a máis. Entón, oye, se fixera polas traballadoras sociais que están máis que capacitadas para facelo, aforraríamonos iso. Ademais, facer mención que en decembro de 19 aprobamos o Plan de Igualdade, e nin no pliego, nin na memoria, aparece nada que concreten de alguma maneira ese plan. Está aprobado o Plan de Igualdade para que entre en valor
en xuño de 2020. Estamos xa casi a novembro. Nada, son as apreciacións que podemos facer. E nada, de todas formas, creemos que é un servicio que temos que facer, sí ou sí, estamos de acordo, así que daremos a favor. Vale, gracias. Muy bien, gracias a ti, Noel. Alex. Hola, buenas noites a todos. Nada, simplemente, bueno, aclarar que, bueno, este ven a licitación do SAF, que, como podes ver, no orzamento anual son máis de 650.000 euros, o que é unha parte moi importante do orzamento de Salcedo. Creo que debe ser unha digamos, dos servizos máis nos que máis invirte o Concello de Salceda, non? Como todos sabedes, o servicio de axuda no fogar está recollido na Lei de Dependencia, a Xunta de Galicia paga unha parte e o Concello de Salceda e os usuarios e usuarias pagan outra, non? Bueno, tamén unha reflexión sería que, bueno, igual que estaría ben que, oye, a ver se a Xunta podería pagar un pelín máis, non? Vamos a pedir aquí para que pudésemos dotar de máis horas os usuarios e as usuarias e mellorar o servizo. E, bueno, o que dixe un pouco a miña compañera Jera, non? Un contrato que xa estuvo licitado con anterioridade, que dende o ano 2018 está prorrogado e que, bueno, ahora sácase de novo a licitación. Nada máis. Ben, tedes unha segunda quenda, Gela. Bueno, lo de que las trabajadoras sociales, o sea, que se hizo con una empresa, a mí me parece que los 5.200, 4.300 sin el IVA es el 0,15% de lo que es el contrato en sí. A mí no me parece... Perdón, el 1,5% del valor estimado. Tú dijiste las horas, sí, yo te entendí. Pero... Vale. Acláralo logo na túa quenda, Noelia. Vale, simplemente que eso, que es el porcentaje para un contrato de este nivel y de esta envergadura, porque no es fácil. Sí nos quisimos garantizar, porque es cierto que por esas fechas en los concellos cercanos se echaron abajo mucho de las licitaciones por recursos y por solicitudes de otras empresas. Entonces, lo que queríamos era garantizar un poco que los pliegos salieran lo más cerrados posible y lo mejor elaborados posible. Por eso echamos mano de una empresa. Y vuelvo a repetir, conocimientos tenemos, o sea, yo perfectamente me fío de lo que hace el Departamento de Servicios Sociales. Esto es simplemente, se utilizó su trabajo como base, porque también es cierto que los pliegos que teníamos anteriormente pues estaban adaptados al momento que se habían aprobado los anteriores y entonces había cosas que actualizar y que mejorar, para mejorar el servicio también. Y después, que nos parecía una garantía tanto para los usuarios como para los trabajadores, para el concello y para la empresa. Entonces, el motivo fue ese, no es que no valoráramos el trabajo de las trabajadoras sociales, ni por... Es simplemente eso, que el porcentaje de este contrato al concello, a las arcas del concello, lo que supone, nos parece que tiene el suficiente enjundia como para hacerlo en condiciones, con todas las garantías. Noelia. Ben, en principio, voulle primeiro contestar a Alex, que dixetes que a ver se a Xunta aumentaba horas. Non eres conocedor, pero aumentou as horas en xaneiro. No, perdón, Noelia, é que non dixen horas, dixen prezo. Que aumentara a aportación de cada hora. Vale, non digo horas, Vale, somos... Horas xa sei que de vez en cuando a Xunta, que anda por riba... Bueno, nada, despois contas. En xaneiro aumentaron horas e sabemos que están aquí estancadas porque dixestes vos que non se deran, vale? O que me refería ao 16% é o que o Concello aporta no servicio do SAF. En ningún momento dixen polo precio dese, vale? Era máis ou menos o que o Concello aporta un 16 con algo. Entón, de aí viña as 1.700 horas, vale? Non era o precio diso. De todas formas, estadesnos dicindo que é como asegurarse de que a memoria o pliego estaba mellor. Eu
non dudaría en ningún momento das traballadoras sociales que temos, sabes? E constanos que o fixeron, porque nos dixeron que fixeron o pliego e fixeron a memoria, que ahora mesmo non se sabe que fixestedes con ela, polo que decides vos, tomástela un poquinho de base, pero o traballo está feito. Eu penso que eses 5.200 euros podíamolos aforrar, dalos no mesmo servicio en sí. Nada máis. Gracias. Sí, quería aclararlle o que dixo Noelia, que, bueno, eu referíame que facía que unha petición de que a Xunta aumentara o prezo que paga por hora, non? Xa dixen que o precio por hora está dividido entre a Xunta, o Concello e os usuarios e usuarias, e dicía, bueno, así un pouco non é unha petición formal, pero, bueno, que nos gustaría que a Xunta pagara un pouco máis, porque a Xunta, neste novo contrato, a aportación é a mesma, non? A aportación da Xunta, sabes que por hora son 9,70 €, non? E vai seguir sendo o mesmo. O Concello vai aumentar a súa aportación neste novo contrato, en cambio, o precio da Xunta agora é o mesmo. E o que dixeche de que sí, que da Xunta en xaneiro entregou horas, claro, a Xunta de repente entrega pois 1.800 horas, aí tedes. Claro, pero na Concello de Salceda de repente, vale, pois esas 1.700 horas son 8.000 ou 9.000 euros máis o mes que temos que facer fronte a todo o que se ven gastado, non? No Concello de Salceda sempre se colleron esas horas, sempre se apostou polo servicio de axuda no fogar, menos, evidentemente, en situacións nas que non se pode. Pero o que dices ti de entregar as horas, claro, a Xunta xa se entrega por sorpresa, sin previo aviso, pois evidentemente non é que xas dean gratis, o Concello ten que aportar a súa parte. Gracias, Alese. Antes de pasar a ler a proposta, precisamente por contextualizar, Noelia, a min gustaríame aportar algúns datos e matizar algunhas cuestións. Os datos de setembro de 2020, os últimos que recollín, son os datos de dependencia. Sabedes que de libre concurrencia é o mínimo, o que o gordo está en dependencia. O prezo do Concello, cando falo de precio do Concello, o prezo do Concello máis o que asume o usuario, que en moitas ocasións depende da renta e o Concello aporta o 100%, o prezo do Concello é de 14,30 €. É o custo o precio da hora que asume. O prezo da Xunta é 9,70. As horas executadas, falo de setembro de 2020, son 2.378, das que 252 son de libre concurrencia. Os usuarios son 45 de dependencia e 14 de libre concurrencia. Falo dos datos de setembro. A factura de setembro de dependencia foi de 34.234 € e o pago da Xunta de setembro foi de 23.122. A proposta do novo contrato, o prezo do Concello pasa de 14,30 a 18,71, mentras que a Xunta sigue mantendo o seu importe, 9,70. As horas previstas aumentan de 2.378 a 2.666 e, como ben dixo Gela, o importe do orzamento é para 3 anos, o orzamento total é de 2.895.894. A Xunta é quen establece as horas que lle corresponden a Salceda. E Salceda ten a obriga de cubrilas. A Xunta entrega novas horas ao Concello, sí, cando considera, sin previo aviso. E sen ter en conta que o Concello ten que aportar ese diñeiro e, polo tanto, teno que ter previsto. Normalmente, nos chamámoslle regalos envenenados, porque chegan, ademais, cara a finales de ano, setembro, outubro, co cal os concellos vense na tesitura de aceptar ou rexeitalos precisamente porque non temos unha previsión orzamentaria. Eu creo que a Xunta debería ter máis en conta estas consideracións que estou facendo. Urxe, sobre todo o que decía o compañeiro Alex, que a Xunta revise o prezo hora do SAF. Entón, os concellos non podemos seguir asumindo eses gastos derivados da dependencia da Xunta, dunha lei da Xunta. Falamos dun colectivo moi vulnerable e máis en este tempo. Todos somos conscientes, non? E que non poden quedarse en atender. Pero, evidentemente, as arcas do Concello non poden seguir afrontando este custe, un custe que supón o 15,05% do orzamento municipal. Con este novo contrato, o que fai o Concello, este goberno, é un esforzo monumental. Pero sabemos que o coidado dos nosos maiores é prioritario. Eses son os datos. Nós o que pedimos é un esforzo por parte da Xunta para que incremente o custe
o prezo desa hora. Este contrato tamén resolve precisamente un servicio que ahora mesmo se está dando con un precio moi baixo. Somos todos coñecedores e coñecedoras, os que estamos aquí, non? Somos coñecedores delo. Se o precio se vai actualizando no mercado, digo eu que a Xunta tamén debería ir actualizando o seu precio precisamente para que as empresas que teñen ese servizo otorgado poidan asumir con calidade ese servicio e que os traballadores e as traballadoras desas empresas tamén teñan unha retribución máis digna. Nós o que pedimos dentro do Concello é que esta carga que supón para nós asumir todas esas horas sexa compensada con un aumento no precio da hora por parte da Xunta. Sí. A lei de dependencia é estatal. Perdón, a lei de dependencia é estatal. Se tendes que cubrir esas horas, eses gastos, estou vos dicindo que, polo menos, se non contratades a unha empresa privada, xa son 5.200 euros máis que se poden meter. Como demagoxia está moi ben, Noelia. Como demagoxia está moi ben, permítemo, e, ademais, creo que defendeu perfectamente Gela, é o suficientemente importante como un contrato que, dixen xanta esa porcentaxe, 15,05 do orzamento municipal, requira un estudio exhaustivo apoiado en todo momento, por moita volta que queira darlle do Departamento de Servicios Sociais. Iso foi así. Paso a ler a proposta. Noelia, eu deixei a palabra, non sei se querías decir algo máis. No. Vale. Nada máis. Gracias. Proposta. Un segundo. Proposta da Alcaldía. Contratación do servicio de axuda no fogar. Paso a lervos a parte de acordos. Acordo primeiro. Aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto con varios criterios de adxudicación, tramitación ordinaria, suxeita a regulación armonizada para a prestación do servicio de axuda no fogar, SAF, por un período de 3 anos, máis un de posible prórroga convocado a súa licitación. Nos termos establecidos no artigo 117 da Lei de Contratos do Sector Público, a aprobación do expediente implica a dun gasto de 1.964.171,76 euros do orzamento base de licitación, dos que 1.888.626,69 euros corresponden á base do prezo do contrato e os restantes 75.545,07 ao IBE do 4%. Non obstante o anterior, o presente contrato queda sometido á condición suspensiva de existencia de crédito axeitado e suficiente para financiar as obrigas que del se deriven no orzamento de gastos para o exercicio 2021 e seguintes. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e prescripcións técnicas que rexeran o contrato. Cuarto, pasamos de primeiro a terceiro e falta o segundo, pero correxímolo na proposta. Cuarto, publicar o anuncio de licitación no perfil de contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos do sector público. Quinto, publicar o anuncio de licitación do Diario Oficial da Unión Europea deixando constancia no expediente da data de envío do anuncio de licitación. Sexto, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación, en particular o prego de cláusulas administrativas particulares e o de prescripcións técnicas. Sétimo, designar aos membros da mesa de contratación e publicar a súa composición no perfil de contratante. Presidenta titular, María Dolores Castiñeira Lén, alcaldesa presidenta. Presidenta suplente, Verónica Tourón Domínguez, primeira tenente da alcaldesa. Vogal titular primeiro, Berta Alonso, funcionaria con habilitación de carácter nacional, responsable de Secretaría Xeral Municipal. Suplente do vogal titular número 1, funcionaria, que corresponda a súa sustitución accidental. Vogal titular número 2, María Esther Taboas Vázquez, funcionaria responsable da intervención municipal. Suplente do vogal titular segundo, funcionaria que corresponde á súa sustitución accidental. Vogal número 3, María Pilar Soutelo Viñas, traballadora social do Concello. Suplente do vogal titular número 2, Cristina Díez Domínguez, traballadora social do Concello. Secretaria titular, Ana María Pérez Rodríguez, funcionaria dependente do Departamento de Secretaría Auxiliar Administrativa. Suplente da Secretaría titular, Emilio Núñez Troncoso, funcionario dependente do Departamento de Secretaría a súa escala administrativa. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Pasamos
o punto número 3 da orde do día. Expediente 772/2020, aprobación definitiva da Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazos de uso público. Defende a Verónica, concelleira de Comercio. Adiante, Verónica. Bueno, traemos hoxe aquí pois, a contestación ás alegacións para a proposta de aprobación definitiva da Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazo de uso público. Esta aprobación inicial fixo o 27 no pleno ordinario do 27 de agosto deste ano e unha vez publicado no Boletín Oficial da Provincia o día 7 de setembro deste ano, abríase un plazo de 30 días hábiles para a presentación de alegacións e para resolver e poder traer a aprobación definitiva. Estas alegacións as alegacións presentadas en tempo e forma foron, por un lado, a de José Manuel Piñeiro Domínguez, que a presentou con data 18 de setembro, e a do Grupo Municipal do Partido Popular, que se presentou en data 20 de outubro. O acordo que traemos aquí, que xa vou a ler porque un pouco é onde se explica a resolución das alegacións presentadas, que dice o seguinte: primeiro, introducir as seguintes modificacións solicitadas polo sector hosteleiro nas reunións públicas celebradas con eles ao texto da Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazos de uso público, aprobado inicialmente. Bueno, o que introducimos aquí, vou a abreviar un pouquiño porque é amplo, pero, bueno, despois preguntades o que creades oportuno, é que o que engadimos á ordenanza inicial é que establecemos a ampliación do período de apertura das terrazas dende o 1 de maio ao 31 de outubro en vez do 1 de xuño ao 30 de setembro. Así mesmo, tamén cambia, como se falara xa na sesión plenaria, añadimos que no último párrafo da Festa dos Callos, tal como estaba na sesión plenaria o 27 de agosto, o artigo quedaría redactado da seguinte maneira: que o horario de inicio será o que corresponde coa licencia de actividade e o horario de peche será con carácter xeral o de luns a xoves de 11 horas de venres a domingo, ás 11 horas de luns a xoves e ás 12 de venres a domingo. E, excepcionalmente, no período comprendido entre 1 de maio e 31 de outubro de cada ano, o horario de peche será de luns a xoves ás 12 e de venres a domingo e vésperas de festivos ata 1. Cando se celebren as festas do Cristo, Festa dos Callos, Entroido ou Nadal, ou días especialmente sinalados, os horarios de peche ampliaránse unha hora. Asemade, o Concello, previa solicitud do interesado, poderá ampliar a licencia de número de mesas para os días de festas locais, festas do Cristo, dos Callos, Entroido e Nadal, ou días especialmente sinalados a través de banda municipal. Tamén introducimos aquí modificar a disposición transitoria dende o prazo que establecíamos inicialmente, que decía 12 meses, pasalo a 24 meses. Isto é, basicamente, porque nunha volta de repaso, pois concordamos que esta lei da Xunta de Espectáculos Públicos que ten en exposición pública, pois ten un período de adaptación según a exposición, despois mirarase o que se aprobe definitivamente, de 24 meses, co cual consideramos oportuno pois adecuar tamén ese plazo aos 24 meses para non ter que os hosteleiros e hosteleiras ter que adaptarse a dúas cousas en prazos diferentes e demais. Despois estimamos parcialmente nas alegacións presentadas por José Manuel Piñeiro Domínguez modificar a redacción do artigo 14.2 de forma que onde di poderánse autorizar en beirarrúas de 2,30 metros de anchura mínima, diga poderase autorizar en beirarrúas de 2,25 metros de anchura. A proposta da Concellería e do Goberno é eliminar esa referencia dos 2,25 porque efectivamente hai algunha beirarrúa que se pode dar o caso que tampouco entre neses 2,25, co cual quedaría co establecemento ou quedaría coa seguinte redacción: o ancho mínimo das beirarrúas sobre as que
se permita a instalación de terrazas será de 2,5 metros medidos desde a aliñación oficial á cara exterior do beirado da beirarrúa. Excepcionalmente, atendendo a intensidade do trazo peonil da vía, poderase autorizar en beirarrúas de menos anchura, terrazas formadas únicamente por elementos de dimensións reducidos. Bueno, básicamente eliminamos esa medida. Modificar tamén a redacción do artigo 17.7 en base á alegación que presenta este hosteleiro. Fora do horario de funcionamento das terrazas, a vía pública debe quedar libre de elementos da terraza en condicións de limpieza e higiene. Diga, fora do horario de funcionamento das terrazas, a vía pública debe quedar libre de elementos de terraza en condicións de limpieza e higiene, salvo naqueles casos que se autoricen mesas altas pegadas á fachada en beirarrúas de 2,25 metros e que se solicite o ancoramento destas de forma permanente, pois volvemos a eliminar os 2,25 e añadimos salvo autorización específica para aqueles casos de solicitude de acoramento de mesas de forma permanente autorizadas previamente. Verónica xa consumiu os 5 minutos, pero eu vou a seguir porque está lendo toda a parte de... que non vas a ler. Exactamente, polo tanto vamos a permitirlle que acabe, porque así, na parte de acordo, as alegacións que se estiman e se desestiman xa fala ela delas. Sigue, Verónica. Gracias. Modificar a redacción do artigo 18, engadindo un apartado que diga as licencias de mesas en beirarrúas de 2,25, pois xa non me repito, modificamos propónse estimarse parcialmente a alegación recollendo o concepto da media mesa no artigo 14, incorporando para iso un novo apartado que será o 14.6, que considerase media mesa aquela que non ten máis de 2 cadeiras. E modificar a redacción do artigo 20.1.b de forma que di que os toldos e parasoles serán dunha única cor, pois, bueno, consideramos que este leiro indica que se engade tamén o verde, bueno, o concedemos e o aceptamos tamén. Modificar, por outro lado, tamén neste escrito que fai este hosteleiro, modificar a redacción do artigo 25.1 de forma que onde di tamén poderán autorizarse establecementos tales como cafés de degustación, seaderías, chocolaterías e análogas, pois darlle cabida tamén ás tendas de degustación que entendemos que se teñen o permiso para poñer mesas, tamén deberían estar incluídas aí. Pasamos ás alegacións do Grupo Municipal do Partido Popular, no que o terceiro punto desta proposta dice desestimar as alegacións presentadas polo Grupo Municipal do Partido Popular en data 20/10 de 2020 nos seguintes termos. Modificación, pedía o Grupo Popular a modificación do artigo 14 de forma que onde di a ocupación da beirarrúa establecerase en proporción ao ancho total desta, garantise sempre un itinerario peonil libre mínimo de 1,80 metros e sen que en ningún caso a superficie ocupada pola instalación pode exceder do 50% da súa anchura. Non obstante, establecido no apartado anterior, o itinerario peonal libre poderá ser reducido a xuízo dos servicios técnicos por necesidades especiais. O Partido Popular pedía que se establecese, que se añadise garantíndose un itinerario peonil libre mínimo de 1,80 metros nos casos daquelas terrazas onde non se dispoña deste espacio libre de 1,80, que dito establecemento conte cun estudio específico con atención ás singularidades e características do lugar, das alternativas posibles e da posibilidade de compatibilizar o uso peonil con paso de ancho suficiente co dereito ao uso do espazo público por parte do hostaleiro. Nós creemos que xa está recollido, cando no artigo 14.1 si de outra maneira redactado, pero xa di, non obstante establecido no apartado anterior, o itinerario peonil libre poderá ser reducido a xuízo dos servicios técnicos por necesidades especiais. Modificar o artigo 8.1 do horario de peche de forma que onde di o horario de peche será con carácter xeral de luns a xoves de 11, o que comentei antes, non me vou a repetir, debe decir que o horario de peche será con carácter xeral de luns a xoves ata as 12 e de venres a domingo e véspera de festivos ata 1, excepcionalmente no período comprendido entre 1 de xuño ao 30 de setembro de cada ano. O horario de peche será de luns a xoves ata 1 horas e de venres a domingo ata as 2.
Proponse a súa desestimación na medida en que en ningún momento o sector afectado ten solicitado a ampliación do horario de peche dos seus locais, limitándose a súa petición a ampliación do período estival para incluir os meses de maio e outubro, tal e como se indica no apartado primeiro desta proposta. O apartado cuarto da proposta, aprobar expresamente con carácter definitivo a redacción final do texto da Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazos de uso público, unha vez resoltas as reclamacións presentadas. E quinto, publicar devandito acordo definitivo co texto íntegro da Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazos de uso público no Boletín Oficial da Provincia, entrando a vigor segundo previsto no artigo 70.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Como decía Loli, pois como a contestación era a proposta, pois a ela non a volverá a ler despois e agora pois as dúbidas que irades ou as apreciacións que teñades que facer. Cando queiras, Ana Cristina. Boa noite outra vez. Esta ordenanza que traen hoxe a pleno, igual que o pleno do pasado 27 de agosto, ven a regular a instalación de terrazas en espazos públicos ou de uso privado en uso público dentro do Concello de Salceda. Como ben dice a ordenanza, as terrazas de hostelería e restauración contribúen ao esparexamento das relacións sociais, proporcionan envaxe vitalista, a igual que xeran economía, xeran emprego que favorece a economía. Sin embargo, nesta ordenanza que volven a traer a pleno para inminente aprobación definitiva, remitimos unha vez máis a falta de diálogo que hai entre o Goberno e o grupo maioritario desta corporación, desestimando ao 100% as alegacións presentadas polo noso grupo en tempo e forma, ademais de presentar unha aprobación definitiva, como ven pon aquí, o expediente 772/2020, na páxina 1 falades de matización no texto e mellora da redacción para reflexar así as peticións do sector hostaleiro nas reunións públicas. Dicimos que está incompleto porque en ningún momento existe rexistro de entrada das peticións que supostamente recolledes e non facedes públicas nin as súas demandas, nin tampouco cales delas estimades e cales delas desestimades. Ademais, o que sí que sabemos é que desestimades o 100% as alegacións do noso grupo, incluso aportando un dato erróneo na aprobación definitiva sobre o artigo 8, o cal recollerei a continuación. Ademais, no pleno do pasado 27 de agosto preguntei e ademais reiterei a pregunta, está recollido nas actas que acabamos de aprobar hai uns istres, si este regulamento fora consensuado con todos os hostaleiros, e a resposta foi que non se puido reunir evidentemente con todos eles debido á situación nas que nos encontramos, pero sí que se falou telefónicamente cos 53 establecementos de hostelería de Salceda, e así, como digo, o sinalan as actas que acabamos de aprobar. Sin embargo, agora traedes modificacións a un regulamento que supuestamente xa estaba consensuado no seu momento. Como dixen, no artigo 8, horario de peche, foi un dos artigos que maior discusión se plantexou no pasado do pleno do 27 de agosto, porque nós non concordamos, e así o recollemos nas nosas alegacións, pedindo ampliar nunha hora o horario de peche, especialmente no período estival, xa que todos somos conscientes que en pleno agosto pechar ás 12 horas unha terraza é moi difícil de cumprir. Como dixen, no artigo 8, a nosa proposta, e aquí atraio as nosas alegacións, poñen expresamente: a proposta do noso grupo de modificación do artigo 8, apartado B, horario de peche, é a seguinte. Vou directamente ao apartado B, horario extraordinario. Para o período comprendido entre 1 de maio ata o 30 de setembro de cada ano, o horario de peche será de luns a xoves a 1 e de venres a domingo, festivos e vésperas de festivo, ata as 2, cando na proposta definitiva vos recolledes que o que nós pedimos é que sexa do 1 de xuño, cando nós, como repito,
a nosa proposta é do 1 de maio. Con isto é o que me refiro, que desestimades sempre as propostas do Partido Popular en vez de estimalas parcialmente. Porque puxemos ampliar o período desde 1 de maio, porque esta foi unha das maiores reclamacións que nos propuxeron e que nos fixeron os hostaleiros de Salceda. Por iso recollemos na nosa alegación feita en tempo e forma o 20 de setembro. Como digo, non estimades parcialmente ningunha das nosas alegacións cando sí o recolledes na vosa proposta definitiva. Bueno, en canto ao horario, seguimos preguntando e insistindo se este horario foi consensuado e se ningún hostaleiro reclamou ampliar o mesmo, xa que a nós sí que non lo fixeron chegar, igual que ampliar o período desde o 1 de maio. En canto ao artigo 17.7, propoño o cambio dunha palabra, xa que na proposición definitiva ponse acoramento destas mesas en vez de ancoramento. É simplemente un erro ortográfico, simplemente o sinalo. En canto ao artigo 31, as medidas correctoras e revogación por molestias de ruído, concordamos completamente, xa que é fundamental facilitar a convivencia de todos os veciños de Salceda. En conclusión, e como xa fixemos no anterior pleno, coherentemente vamos votar abstención a este regulamento de terrazas. Presentamos as nosas alegacións, como dixen, foron desestimadas ao 100%, aínda incluindo unha parte dela, como é ampliar o período estival. Por suposto, a nosa abstención deféndese debido a que consideramos completamente necesario que se regulen distintas materias para favorecer así a convivencia dos veciños de Salceda e insistimos e instamos a que exista con esta ordenanza igualdade de condicións e oportunidades entre todos os locais de hostalería do noso municipio. Moi ben. 6 minutos, Ana Cristina. Tampouco quería cortarche a palabra, porque non te avisei do tempo que che quedaba. Tedes todavía unha segunda quenda. Ales ou Verónica? Nada, simplemente decir iso, que hoxe traemos aquí a aprobación definitiva, na que, pois, como ben dixo a compañera Verónica e explicou perfectamente, se dá conta das alegacións, unhas se recollen, outras se desestiman, e, bueno, xa explicou ela os motivos moi ben, por lo tanto non vou insistir. Verónica, 3 minutos. Ben, un par de cousiñas. No pleno do 27 de agosto, cando se falaba que efectivamente está recollido en acta, se había falado ou non se había falado cos hosteleiros, nese pleno tamén dixen, e tamén está recollido na acta, que nos pondríamos en contacto tamén, ademais, unha vez aberto o período de exposición pública para atender todas as súas demandas. O 7 de setembro se publica no Boletín Oficial da provincia o borrador inicial ou a aprobación inicial. O día 8 de setembro esta concelleira envía unha carta a todos os hosteleiros, os 53, e ademais en man por a Policía Local pola imposibilidade tamén de que o que quixera pudera ler era unha ordenanza extensa, 45 páxinas, se non lembro mal, na que dice pois que en relación coa regulación de terrazas se acompaña a ordenanza, hai 30 días hábiles para que aporten todo o que estimen necesario, dáselle un teléfono de contacto que é o meu, dáselle ademais un correo electrónico que é o da Concellería, e se lle insta a que a lea, a que estude con calma e a unha posible reunión despois. Esta carta foi entregada, como decía antes, o 8 de setembro, unha vez publicada, para que tuvesen o texto sobre o que traballar, xa antes, e isto incido, nas chamadas realizadas e nas reunións realizadas con pequenas partes antes deste texto, pero unha vez o texto fixemos iso. Ademais disto, se lle traslada a Asociación de Comerciantes de Salceda, a CISA, ademais da Asociación de Comerciantes de Taberna Nova, para que tamén o trasladen os seus socios e eles como asociacións que creo que é do sector, que representan o sector, tamén fixeran aportacións.
Teño constancia, porque así ademais mo dixeron, mo comunicaron que eles mesmos a CISA convocaron unha reunión aos seus hosteleiros. 2 minutos, Verónica. Tamén me pasaron as súas, o que ali falaron, e despois desta carta se lle volveu a comunicar a unha reunión hosteleiro e hosteleira unha por unha, convocada a unha reunión que se celebrou o 7 de outubro. Nesa reunión eu recollín as aportacións que fixeron e as aportacións que fixeron en ningún caso falaron da ampliación do horario ás 2 da mañá. Ao que falaban era de añadir ou de ampliar digamos, a tempada de verán ou a tempada de máis calor para que poideran aproveitar, con lo cual se engadiu o mes de maio e o mes de outubro, a petición. Se entran por registro ou non entran por registro, eu as reunións, aparte de explicar e de publicitar que foron públicas, 3 minutos. Eu recollo as alegacións, como ben me recordaste, me decíades, estabades dicindo, xa no pleno aquel, que eu non iba a recoller ninguna alegación, as recollín, mira tanto que hasta recollín as que non viñan por escrito, pero as do sector hosteleiro. E nada máis, decir ademais, sí, porque eu os escoito, aínda que pensedes que non, e despois, é verdade que a ordenanza, xa remato, se me deixan acabar de falar, tal, remato. Sí, é verdade que se desestimaron parcialmente, porque sí, é verdade que era un pouco tema o de ampliar, tamén o tiñades vos. Decir que entrou no último día a do Partido Popular, o día 20 de outubro, hasta creo que pola tarde, e a Xunta de Goberno Local foi o 21. As respostas tamén, ou a comisión informativa, perdón, con lo cual, xa, ademais de estar contestadas polas peticións do sector hosteleiro, non tiñan cabida as respostas, porque as peticións entendo que teño que facerlle caso ao sector que son os que o piden. Ana Cristina. Vale, acabas de contestar... Douche 3 minutos. Vale, acabas de contestar perfectamente. A nosa entrou o 20 de outubro, que máis dá o día ou a hora que entre, con tal de que entre en tempo e forma polo rexistro, que é a forma normal e convinte de facelo. As demais, que eu sepa, non entraron dúas, a nosa e a dun hostaleiro, o cal nos parece perfecto, pero a nosa entrou en tempo e forma, porque o prazo acababa o día 20, e a nosa entrou o día 20. Creo que estás me dando razón, non me contestas nada de por que engadides na proposta definitiva o plazo do 1 de xuño, cando a nosa proposta, e aquí a traio, tal e como está presentada no rexistro, é desde o 1 de maio ao 30 de setembro. Xa o dixen, nos pedimos ampliar o período estival desde o 1 de maio, porque así era unha reclamación do sector hostaleiro, así non lo fixeron chegar, e así o propuxemos nos nas alegacións, as cales entraron por rexistro. Disto non me contestas nada, non sei por qué, cando a nosa proposta está recollida, desestimádela ao 100%, cando vos, en vez de estimala parcialmente, aínda que vos sí que engadides esta ampliación na proposta definitiva. Na proposta definitiva, insisto, a nosa entrou por rexistro, en ningún outro momento hai outra proposta de ampliación do período estival que a nosa, sin embargo, a desestimades ao 100%. En canto ao horario, nada que engadir, nos propuxemos o horario que máis nos reclamaron os hostaleiros, desestimástelo, pero non pasa nada, simplemente recordarvos o horario extraordinario do 1 de maio. En canto á carta, en ningún momento dixen que non vos puxerades en contacto cos hostaleiros de Salceda, somos conscientes desa carta, sabemos que chegou, a igual que chegou en tempo e forma, nadie criticou nada referente respecto a iso, somos conscientes de que sí que hubo comunicación. En canto a chegarlle as cartas, simplemente preguntamos cales eran as súas demandas, cales foron estimadas e cales foron desestimadas, xa que non entraron por rexistro. Nada máis que engadir. Non, como promotora tes unha posibilidade de quenda final de 3 minutos. Nada, a pregunta que faz o do 1 de maio entendo que é un erro ao transcribilo, a verdade.
Entendo que foi un erro niso, porque xa estaba a proposta de si presentada polos hosteleiros. E eu, a miña pregunta é as vosas propostas dos hosteleiros vos las fixeron chegar por escrito para que eu me crea que vos presentades as que poñen os hosteleiros? Vale, pero é que non teñen por que entrar. Ana Cristina, me Ana Cristina, deixarlle rematar os seus 3 minutos. Me deixa... Deixarlle rematar a súa quenda. Eu sinto moito, pero se os hosteleiros eu fago unha reunión, e os hosteleiros me trasladan as súas demandas, e as vemos que son coherentes, eu vou a incluir, veñan por escrito ou non veñan por escrito. Un hosteleiro non vou a obligar a que meta unha proposta por escrito. Me dicen se podemos ampliar esa tempada de verán e mo dicen nunha reunión pública a que pudo asistir todos os hosteleiros da Salceda e eu fixen esa reunión por participación veciñal, ademais, para recoller as súas demandas. As recollín e as trasladei aquí. Esa é a resposta que che podo dar. Están trasladadas as demandas aquí, de todas as reunións que se fixeron con eles. É legal e demais, non teño por que pedirlle que metan todo por rexistro. As alegacións as poden facer a viva voz e eu as podo recoller, que foi o que fixe. Nada máis. Vale, pois tócame ler a min a parte da proposta, que non vou a lela inteira nos acordos. Lina eu inteira, ademais que limos... Claro, as estimacións e as desestimacións, ademais, xa as leu Verónica. Queda por ler da parte do acordo o punto 4 e o 5º. Cuarto, aprobar expresamente con carácter definitivo a redacción final do texto da Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazos de uso público, unha vez resoltas as reclamacións presentadas. E quinto, publicar devandito acordo definitivo co texto íntegro da Ordenanza Municipal Reguladora das instalacións de terrazas en espazos de uso público no Boletín Oficial da Provincia, entrando en vigor, segundo previsto, no artigo 70.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e así mesmo estará a disposición dos interesados e interesadas na sede electrónica deste Concello. Votos a favor? Abstencións? Moi ben. Pasamos ao cuarto punto da parte resolutiva desta convocatoria, o expediente 2298/2020, fixación de festas locais para o ano 2021. Lucía, concelleira de Réxime Interior. Ben, boa tarde a todos, a todas. Correspondelle a este pleno propoñer as festividades locais para que sexan así determinadas pola Xefatura Territorial da Consellería de Economía e Emprego. E a proposta deste goberno, como sempre, pois por tradición, por arraigo, van a ser o martes de Entroido e o luns do Cristo. No ano 2021 van a ser 16 de febreiro e 19 de xullo, respectivamente. Digo, como sempre, por tradición e por arraigo, posiblemente os festivos do ano que ven non sexan, como sempre, o Entroido este ano salvámoslo por pelos, o Cristo xo vivimos na era COVID, e, bueno, pois con certeza vai a ser un Entroido diferente, pero, bueno, seguramente entre a inxeñosidade dos barrios da Feira e o Barreiro que nunca lle falta e bueno, a aportación da Concellería de Cultura e Festexos do compañeiro Alex, seguramente algo buscan para sorprendernos e esperemos que non perdamos a tradición do Entroido, ainda que sexa dun xeito moi diferente, por suposto. Moi ben. Partido Popular, Santi. Boas noites a todos, os veciños que nos están vendo e escoitando tamén a través dos medios. Nos, lóxicamente, vamos a votar a favor, como sempre vimos facendo, máis ben nos inclinamos en ser optimistas, en confiar pois na ingenuidade dos veciños e non tanto mellor no Departamento de Cultura, porque a verdade é que no último ano e medio non nos sorprendeu con casi nada. E, polo tanto, esperemos que, aínda así, pois a suma de todos poidamos conseguir, como ben dicía Lucía, pois que se poida celebrar de algún xeito pois esas festividades, tanto do Entroido como tamén a do Cristo, que esperemos que para lá pois a situación estea mellor do que está ahora mesmo, e que seguramente pois no mes de febreiro, aínda con inverno
nel pois non sexan pois todo o malo que non queremos que sexa. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor destes dos festivos. Gracias. Alex, como portavoz creo que por alusións. Teño nada que engadir o que dixo Lucía e ni o que dixo Santi, darlle as gracias polas súas palabras hacia min e nada máis que engadir. Verónica. Ben, este punto tamén pasou a Comisión Informativa cos votos a favor de toda a corporación. Sometemos entón a votación esta proposta de propor a fixación das seguintes festas locais do Concello de Salceda de Caselas para o ano 2021, 16 de febreiro de 2021, martes de Entroido, e 19 de xullo de 2021, luns do Cristo, e segundo, comunicar a proposta ao Servicio de Emprego e Economía Social da Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia, Xefatura Territorial de Pontevedra, ca súa sede en Vigo. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos a punto 5, expediente 2398/2020, moción para o aumento da oferta en galego destinada á infancia e mocidade nas televisións públicas. Concelleiro de Cultura, Alex, e normalización lingüística. Pois sí, hoxe traemos aquí esta moción que parte da iniciativa que comezou a Mesa pola Normalización Lingüística para transformarse en iniciativa popular e que chegue ao Parlamento Galego. Dende o Concello de Salceda queremos facernos eco, apoiala e tamén pois facernos esa reivindicación. Paso a ler a parte expositiva. A mediados dos 90 do século XX, Galicia situouse á vanguarda dos contidos infantís e xuvenís coa programación do Xabrín Club da Televisión de Galicia. Con ela non só contribuiu decisivamente á normalización da lingua galega, senón tamén á difusión da música, da produción audiovisual e escénica desenvolvida no país. Esta situación mudou. Hoxe, a lingua galega é a única oficial no Estado español que non conta cunha canle de emisión continuada de programación infantil e xuvenil. O resultado disto é que só o 4,6 da programación semanal está en galego, caendo o 2,7 na fin de semana. A través de canles como Clan, Super 3 ou ETV3, todas as crianzas, rapaces e raparigas do Estado español, a casas galegas, poden gozar dos mellores contidos televisivos na súa lingua. Compre ter en conta que as novas xeracións adoptan consumir contidos noutros dispositivos como tabletas ou móviles, polo que as aplicacións das medidas dedicadas aos contidos infantís tamén son moi importantes. Neste sentido, Plan TV de Televisión Española ten unha aplicación que ademais dispón de diferentes actividades, mas a pesar de ser unha canle pública, exclúe a opción de que esa aplicación se poida utilizar en galego. Mentras, a aplicación móvil Xabarín da TVG está sen actualizar dende o ano 2018 e xa non é posible a descarga en dispositivos Android. Temos unha corporación pública con boas e bons profesionais que compre dotar de máis e mellores medios técnicos para ser unha ferramenta eficaz e de primeira orde para a normalización lingüística na mocidade. Para permitir o visionado na lingua propia das series e filmes máis vistos, os gobernos vasco e catalán chegaron a acordos con plataformas como Movistar Plus para a emisión de todos os seus contidos coa opción de lexendado nas súas respectivas linguas. Non hai ningún motivo para que a infancia e mocidade galega non conte coas mesmas opcións para a visualización de contidos audiovisuais de éxito na súa lingua que se vivise en calquera outro territorio do Estado. A Lei 6/1999 do 1 de setembro do Audiovisual de Galicia recolle nos seus artigos 1º, 4º e 5º a importancia cultural, económica, social e para a normalización lingüística das actividades do sector audiovisual, recoñecéndose o seu carácter estratégico. Na mesma liña, a TVG, nos principios xerais de programación dentro do seu portal de transparencia, sinala que especial papel correspóndelle a TVG e a radiotelevisión á hora de contribuir á normalización da lingua galega e á difusión da cultura propia de Galicia. No Estado español, a Lei 7/2020 do 31 de marzo Xeral da Comunicación Audiovisual recolle no seu capítulo 1º do título 2º a garantía dos dereitos dos cidadáns e cidadás a recibir contidos en condicións de pluralismo cultural e lingüístico. Deste xeito, no artigo 4 di que os operadores de titularidade pública contribuirán á promoción da industria cultural, en especial a de creacións audiovisuais vinculadas ás distintas linguas e culturas existentes no Estado. E no artigo 5 que as comunidades autónomas con lingua propia poderán aprobar normas adicionais para os servizos de comunicación audiovisual do seu ámbito competencial co fin de promover a produción audiovisual na súa propia lingua. A lingua galega precisa espazos de uso, de reproducción e socialización para existir e desenvolverse. O galego debe estar en todo e para todo, en palabras de Ricardo Carballo Calero.
A exclusión ou a inferioridade de condicións no ámbito audiovisual impide calquera política real a favor da normalidade plena do noso idioma. O Goberno galego conta con importantes recursos para tornar a realidade a demanda cidadá para que o galego estea presente e dispoñible en todos os espazos, nomeadamente para a infancia e mocidade. Por todo isto, os grupos municipais de Movemento Salceda e PSDG-PSOE propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal de Salceda de Caselas a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a tomar as medidas e accións precisas dentro das súas competencias para que a Corporación de Radio e Televisión de Galicia aumente a oferta en galego destinada á infancia e mocidade nas televisións públicas a través dunha canle xabarín, con programación dirixida ao público infantil e xuvenil e disponible en todas as plataformas de contidos audiovisuais, así como aplicacións móviles actualizadas que conten, ademais, con programas e xogos co fin de garantir nesta canle en galego a presencia de contidos atractivos de éxito actuais e pasados, así como contidos educativos e de produción galega. Instar a Xunta a reclamar ao Goberno español que a Corporación de Radio e Televisión Española emita todos os seus contidos con opción dobrado galego, nomeadamente na programación da canle específica infantil e xuvenil e nos contidos da súa aplicación móvil. Instar a Xunta, así mesmo, a chegar a acordos con outras administracións e empresas co fin de garantir a opción dobrada e lexendada ao galego en todas as plataformas digitais de televisión, así como a impulsar as accións necesarias para a recepción mutua RTP-TVG en Galicia e Portugal, sendo o contemplado na Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias. Ata aquí a lectura da moción. Unha moción que espero que sala de hoxe daqui deste pleno con aprobación por unanimidade, non? Todos somos conscientes da situación do galego nos ámbitos xerais, non? Tanto creo que xa adultos como infantís, non? Pero sí que a situación é moito peor nos ámbitos da mocidade e os ámbitos infantís. Como ben decía a exposición de motivos da moción, nos anos 90 Galicia foi un referente na aposta por contidos audiovisuais dirixidos ao público infantil na propia lingua. Creo que a grande axuda á lingua galega, que os rapaces e rapazas falas en lingua galega, foi o Xabarín Club, non? Porque nesa época tanto nenos como nenas tiñan referentes de entretemento en galego e conseguía que estuvieran un maior contacto coa lingua. E, ademais disto, non nos esquecemos tamén de que potenciaban a produción cultural en galego, na nosa lingua, de moitos grupos de música que se sumaban ás cancións do Xabarín Club. A situación do galego é clara, non? E a aposta que leva tido Feijóo e a Xunta de Galicia nos últimos anos para a súa promoción é nula, non? E máis, o propio Consello de Europa advertiu en decembro de 2019 do retroceso da lingua galego, o Consello de Europa, non fomos nós. E nese propio Consello non fai falta irse a outros sitios, decía que o porcentaxe de nenos que nunca falan galego en 2008 era dun 29% e no 2018 subiu 15 puntos ata casi o 45%, non? O 45%, case a mitad dos nenos en Galicia nunca fala o galego. Unha das frases que o noso presidente Feijóo dixo que era, digamos, que unha das solucións ao problema eran realizar campañas de promoción, non? Bueno, dende aquí creo que mellor campaña e que mellor promoción para o galego que a crear unha canle xabarín e dotar de contidos infantís para a mocidade en galego. Nada máis. Partido Popular. Santi. Bueno, a verdade é que na vida hai que ser consecuentes e ás veces hai que entender onde estamos, o que somos, o que fixemos, o que practicamos, etcétera, etcétera, non? É moi fácil vir a intentar dar leccións, falo en xeral, de certos aspectos da vida de cada un e logo, pois, na práctica, un mesmo pois non os exerce ou non os fai. Estou falando en xeral. Quero dicir con isto que eu sei que hai certa parte da sociedade minoritaria, por certo, por iso unha vez máis as urnas refrendaron o que refrendaron o pasado mes de xullo, que intentan impor aquilo que os demais libremente escollemos. A mí ninguén me vai a dicir se teño que falar en galego ou en castelán, nin a mí nin un cidadano libre deste país. Eu falo sempre en galego, pero tamén utilizo a lingua de Cervantes moitas veces,
porque son un cidadano que teño dereitos, teño obligacións, pero entre esas podo escoller libremente o que falar en cada momento e, polo tanto, non vai ser ninguén colectivo ou ningún goberno, como se hubo aquí no seu momento, impondo aquilo de retular os establecementos en galego, o que eu teño que facer ou a que a sociedade libre ten que facer. Por iso nós estamos sempre no galeguismo amable, de concordia, e non da imposición e da intolerancia que moitos queredes impor na sociedade e que unha vez máis foi rechazada nas urnas. Claro que nos defendemos o galego. Vostede sabe igual que eu que unha cousa é que libremente os cidadáns non escollan o galego para falar no día a día e outra cousa é moi diferente o coñecemento, o entendemento do galego que nunca antes na historia foi tan grande como actualmente. Nunca. Casi o 100% da sociedade galega entende o galego e sabe falar o galego. Eso dicen os datos oficiais. Outra cousa é que o día a día, libremente, cada cidadano decida falar no idioma que queira. Fíxese vostede se é así, que incluso os que temos representacións públicas, é dicir, dende a máis básica, pero tamén a máis bonita, que é ser concelleiro da súa corporación, falamos no idioma que queremos. En este pleno hai persoas que utilizan o galego, maioritariamente, e hai persoas que utilizan o castelán. Imagínese vostede que un concelleiro deste grupo utilizase o castelán e que vostedes estuvesen en desacordo. O que dirían? O da rama do seu partido do que proceden? Como actuarían? Como si o fixeran no pasado? Liberdade dos cidadáns a falar no idioma que queiran. E iso é o que defende o Partido Popular e este grupo. Pero nós, eu estou na voz da miña palabra, estou intervindo para matizar e para contextualizar e para dicirlle que non é todo oscuro, nin é todo horroroso, nin é todo nefasto respecto do noso idioma. Xa lle dixen e reitero, nunca antes na historia os galegos de hoxe entenderon o galego, saben falar o galego e saben leer o galego. Nunca antes na historia. E, polo tanto, non fai falta que ninguén veña a impoñer nada. Iso non significa que todas as iniciativas que poidan vir sexen ben acollidas. Por iso este grupo vai votar a favor, señores concelleiros do Goberno. Non estamos en contra de promocionar o galego, sea polas vías que sea, pero estamos en contra de impolo, porque cando un pretende impor algo, o que produce o rechazo da sociedade. Por iso, remato a miña primeira intervención, así o refrendaron as urnas. Non queren imposicións, queren liberdade para escoller dentro dos seus dereitos todo aquilo que lle compete, tanto no idioma como noutras facetas da vida. Moi ben. Verónica, tes a túa quenda de 5 minutos, igual que Santi. Non, vaime sobrar. Liberdade para escoller. O compañeiro do Partido Popular o acaba de dicir. Liberdade para escoller. Eu, como nai, quero poder escoller se os meus fillos miran a tele en galego ou a miran en castelán, que é o que trae esta moción aquí. Non nos poñamos trascendentais agora de se impoñemos ou non impoñemos, porque esta moción creo que non fala de imposición en ningún momento. Por suposto que hai concelleiros que falan en castelán, concelleiros que falan en galego, en ningún momento creo que ninguén desta corporación fixo ou refletiu nada en contra desa liberdade para escoller o idioma no que falar. Con lo cual, eu me remito, apoio totalmente o dito polo compañeiro Álex e me remito ás mesmas palabras que dixo o portavoz do Partido Popular. Liberdade para escoller, que é o que se trae hoxe aquí. Gracias. Este é a túa quenda de 3 minutos. Bueno, menos mal que se escoitou a miña intervención, porque o que non escoitar a miña intervención só escoitar a túa, Santi, non entendeu a moción. Ninguén falou de impoñer, ninguén falou de obligar a falar unha lingua ou outra. Eu en ningún momento da exposición de motivos, en ningún momento do que dixen a continuación falei de impor. Nunca falei de impor unha lingua. O que estamos falando aquí é de crear unha canle en galego, potenciar que os nosos nenos e nenas galegas teñan a posibilidade de ver contidos infantís en galego, que hoxe en día non a teñen. É o único que quedei alucinado porque debías ter o discurso preparado por si eu iba a dicir algo así, que soltache o discurso sin escoitarme. En ningún momento se falou de impor.
E despois, claro que debemos apoiar o galego. A propia Lei de Normalización Lingüística de Galicia, aprobada nos 90 por o goberno de Fraga, nos 90, non che falo nin do bipartito, nin de máis cerca. Nesa propia lei, dícese que as administracións públicas debemos impulsar e defender o uso do galego, da nosa lingua propia. E despois o último que me dixeche de que nunca se falou tanto, nunca se supo falar tanto galego. Instituto Galego de Estadística, setembro de 2019, o 23,9% dos nenos entre 5 e 14 anos non sabe falar galego, Santi. Instituto Galego de Estadística. Ese non minte, bueno, nada máis. E, bueno, por outro lado, evidentemente, alégrame de que esta moción sale aprobada por unanimidade. E polos comentarios, Instituto Galego de Estadística, setembro de 2019, o 23,9% dos nenos e nenas entre 5 e 14 anos non sabe falar galego. Santi, tes 3 minutos. Diante. Ben, lógicamente, se faz favor, Loli, apagas o micrófono. Perdón. Sí. Eu non dixen en ningún momento outra cousa que quixerades interpretar a miña intervención como consideredes. Eu en ningún momento dixen que a moción pretendía impor. Fixen a reflexión global ao respecto do que pretende moito e aparte incluso dixen da minoría da sociedade que pretende impor. Mire, se fora así esa moción, por suposto que non íbamos a apoiala. Hasta aí chegaríamos. Se o fin desa moción fora impor algo en concreto en un determinado tal, tendría o noso total rechazo. Eu o que fixen foi unha exposición global de todo aquilo que moitos non, os escasas minorías, incluso colectivos, intentan facer ver da realidade que non é. Outra cousa é ben distinta ao que dixen ao final da miña intervención, que, lóxicamente, dende todos os ámbitos, teñamos que seguir defendendo e apoiando e promovendo a lingua, igual que outras, igual que o inglés. Por eso estamos implantando na ensinanza dende fai anos, e seguramente habrá que seguir implantando con máis intensidade o plurilingüismo, porque canto máis coñecemento teñamos, a sociedade máis oportunidades vamos a ter. O galego nos permite relacionarnos con 500 millóns de habitantes do planeta, cousa que non poden facer un castelán falante. E, por lo tanto, todas as potencialidades do idioma hai que collelas dentro desa bo facer que os idiomas nos permiten, e non todo o contrario, como digo, unha minoría pretende facer como está pasando en algún parte do territorio da nosa nación España. Por lo tanto, o noso apoio a todo o que sexa promoción, divulgación, defensa, sin imposición do galego, e por iso neste grupo, unha vez máis, dentro da súa coherencia, vai apoiar todo aquilo que sexa en ese ámbito. Todo o que sexa bo para as sociedades, sin impor, o noso voto vai ser sempre afirmativo. Pois antes de pasar a ler a parte de acordo desta moción, eu creo que hai que deixalo definitivamente claro. Isto non é un debate da escolla de idiomas, Santi. De todos os xeitos, eu escollo galego, que quede claro que eu escollo galego porque teño a obriga de defender a miña lingua, pero que precisamente do que se trata esta moción é de que os nosos cativos e a nosa mocidade non pode escoller unha programación en galego. Diso se trata. E non vou mencionar neste debate unha palabra como é imposición. Creo que está fora de lugar no debate desta moción, e aquí do que se trata é de defender unhas canles de televisión e de radio públicas que teñan a posibilidade de os nosos rapaces e a nosa mocidade de ter contidos en galego. Logo que escollan, como ti dices, pero que agora non poden escoller. Repito, eu escollo galego. Na adopción de acordos, vou a ler os apartados, aínda que xa os leu o compañeiro Ales, instamos a Xunta de Galicia a tomar as medidas e accións precisas dentro das súas competencias para que a Corporación de Radio e Televisión de Galicia aumente a oferta en galego destinada á infancia e mocidade nas televisións públicas a través dunha canle Xabarín con programación dirixida ao público infantil e xuvenil e dispoñível en todas as plataformas de contidos audiovisuais, así como apps actualizadas que contén, ademais, con programas e xogos co fin de garantir nesta canle en galego a presenza de contidos atractivos de éxito actuais e pasados, así como contidos educativos e produción galega.
reclamar ao Goberno español que a Corporación de Radio e Televisión Española imita todos os seus contidos con opción dobrada ao galego, nomeadamente na programación da canle específica infantil e juvenil e nos contidos da súa APP. Así mesmo, o Parlamento insta ao Goberno galego a chegar a acordos con outras administracións e empresas co fin de garantir a opción dobrada e lexendada ao galego en todas as plataformas digitais de televisión, así como a impulsar as accións necesarias para a recepción mutua RTP TVG en Galicia e Portugal, segundo completado na Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias. Votos a favor desta moción? Unanimidade. Pasamos ao punto 6, expediente 2397/2020, moción para a construción dunha segunda escola infantil nos terreos dispostos na rúa Mártires de Sobredo. Vou-vos a ler a moción e logo procedemos ao seu debate. Exposición de motivos. Salceda de Caselas ten a sorte de ser unha das vilas con maior índice de natalidade de toda Galicia, polo que as diferentes administracións deben unir esforzos para ofrecer servicios de calidade para os nenos e as nenas. As prazas da única escola infantil de Salceda resultan a todas luces insuficientes, tal e como demostran os datos, con 76 nenos e nenas en lista de agarda no 2018, 52 no 2019 e 34 no 2020, cun claro descenso de solicitudes neste ano por mor da COVID-19. Actualmente, a Xunta de Galicia está a diminuir as cifras das listas de agarda coa sufragación dos gastos en escolas infantís privadas, cando a aposta debera ser a de construir novas escolas públicas, por exemplo, no noso concello. O 6 de agosto de 2018, representantes municipais mantiveron unha xuntanza co xerente do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez, para trasladarlle a necesidade dunha segunda escola infantil en Salceda de Caselas. O xerente do Consorcio amosouse de acordo coa necesidade dunha segunda escola infantil no noso concello, comprometéndonos a traballar no proxecto dende o equipo técnico municipal. O 10 de agosto de 2018, 4 días despois, o Concello de Salceda enviou o anteproxecto de escola infantil a realizar na parcela Sita na rúa Mártires de Sobredo de Salceda de Caselas para o seu estudo e aprobación por parte de dito consorcio. Dita parcela está situada xa como parcela de equipamento EQ02 dentro do PERI UE02, polo que se pode dispoñer dela para este uso de xeito inmediato. O 27 de setembro de 2018, mes e medio despois, enviouse o proxecto básico para a construción dunha nova escola infantil en Salceda de Caselas, solicitando tamén a emisión do correspondente informe sectorial. E xa o pasado 28 de setembro deste ano, representantes municipais e AMPA da Galiña Azul mantivemos unha xuntanza na que ambas partes coincidiron na necesidade dunha segunda escola infantil pública en Salceda de Caselas. A día de hoxe, non temos noticias de que se estea a xestionar a construción da segunda escola infantil en Salceda de Caselas, polo que a alcaldesa ten xa solicitada a xuntanza co xerente en dúas ocasións, unha delas o 2 de marzo e a segunda o 14 de setembro deste ano, sen que ata de agora fosen atendidas esas solicitudes. En vista do exposto, solicitamos ao Pleno do Concello de Salceda de Caselas a adopción do seguinte acordo. Instar o Consorcio Galego de Benestar a construción dunha segunda escola infantil en Salceda de Caselas nos terreos dispostos na rúa Mártires de Sobredo. Dar conta do presente acordo a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia e o Consorcio Galego de Benestar. Comezamos a quenda de debate. Sí, Ángela, podes sair. Partido Popular, 5 minutos. Santi. Do por feito que xe unha proposta do Goberno que defendo o Goberno, ou xa defendo vostede. Xa defendo eu. Sí, perfecto. Ben, outro día celebrouse a comisión e nos o que lle planteamos ao Goberno municipal é deixar de lado o que nos separa desta proposta e sumar no que nos une. Me explico. Como todos é coñecido,
tanto polos membros desta corporación como tamén polos veciños que nos están escoitando e tamén por aqueles que, lóxicamente, non o están a facer, pero si saben do que este grupo, este partido, a candidatura que tuven a honra de encabezar, lle propuxo aos veciños de Salceda no pasado maio do ano 19 respecto da construción dunha nova galiña azul no entorno do barrio de Fontán, na parroquia de Parderrubias, para facer ali un complexo educativo, é dicir, unir o que é a aula actual do CRA Raíña Aragonta de Fontán cunha nova galiña azul. Iso que permitiría aos pais e nais é que poidesen levar os fillos dende os 0 anos ata os 5 anos ao mesmo lugar. Iso que permitiría é que calquer veciño, calquer familia de calquera das parroquias tivese un fácil acceso a ese lugar, permitindo todas as conexións posibles ca PO 510 que une Salvaterra do Miño con o Porriño. Iso que permitiría ter os nosos nenos e nenas nun entorno rural moito máis tranquilo, moito máis ecolóxicamente falando saudable, e, sobre todo, o que permitiría é desconxestionar o centro urbano do noso concello ás primeiras horas da mañá e tamén a mediodía, co cual faríamos todo un complexo que beneficiaría, como digo, a todos e a todas. Por iso eu, en nome do grupo, lle propuxen á alcaldía, á alcaldesa, pois que deixara fora desta moción a ubicación da construción da nova galiña azul en aras de buscar un acordo unánime desta corporación, é dicir, xa que na mesma nos une o 80% de facer realidade a nova galiña azul e deixando ese 20% por poñerlle un porcentaxe fora do acordo que buscamos, o consenso que pretendemos e, sobre todo, en facer aquilo do que o goberno presume. Xa o facía o anterior goberno, da cal a señora alcaldesa era membro, e que a realidade é que a día de hoxe non hai outro xeito de gobernar, porque a realidade é a que é. Isto de que falamos fai un rato de intentar impor, pois é o que se pretende, non? Se é realmente o goberno que quere un acordo unánime, pois o que ten que facer é ceder igual que nos cederemos. Nós non queremos impor o que nos dixeron os veciños nas urnas. Nós non queremos impor que se construya en Fontán porque o decimos nós, xa que vostedes non están de acordo, lóxicamente, porque vostedes defenden, polo menos unha parte do goberno, a ubicación desa galiña azul no entorno do centro de saúde actual, pois deixemos a súa proposta, deixemos a nosa proposta fora do debate e votemos a favor do que nos une, que é solicitar a Xunta de Galicia esa segunda galiña azul para o noso concello. Por iso, reitero a proposta que lle fixen na comisión e que, como vexo na orden do día, pois a alcaldía non tuvo ben a aceptar e dou por feito que seguirán manténdoa ata o último momento. Creo que é sensato que estamos propoñendo, creo que é razonable, creo que é coherente e, unha vez máis, pois vamos a ver se hai vontade de chegar a acordos ou simplemente, pois, sí ou sí, se vota o que o goberno pois quere que se vote. Xa digo, estamos de acordo en reclamarlle a Xunta de Galicia esa segunda galiña azul, estamos de acordo en dotar o noso concello dunha nova infraestructura para que atenda as demandas dos nosos nenas e nenas, pero tamén é verdad que non compartimos a ubicación porque en ese lugar en concreto, ao lado do centro de saúde actual, pois o noso programa electoral contemplaba a construción dun centro de día para, efectivamente, o centro de día, como ben se sabe, é utilizado por persoas maiores, estean ubicados ao lado dun centro sanitario. E non así os nenos e nenas que, como digo, creo que moito mellor estarían nun entorno rural ao lado dunha aula infantil do CRA de Parderrubias. O a quenda de Alex, despois ti, Verónica, e pecho eu. Perdón. Bueno, sí, xa adiantache un pouco na comisión, Santi, a vosa posición, ¿no? Que un pouco, non sei, non entendo moi ben. Como ven na exposición de motivos, xa se fala de que o 10 de setembro se enviou o anteproxecto de 2018 ao consorcio e o 27 de setembro envióselle o proxecto, un proxecto xa feito para construir a segunda galiña azul na Martiri de Sobredo, no Peri ao lado do centro de saúde. Unha ubicación que, a noso parecer, é inmellorable. Falache de que unha proposta vosa en 2019 que era de facela en Fontán.
Bueno, como por desgracia xa vos tuven que dicir tamén no anterior pleno, a veces facer proxectos así pa diante e como campaña electoral está moi ben, non? Pero cando se fai un proxecto e o proxecto está ben feito e se envía para digamos que para construir xa, pois é unha pena desaproveitalo, non? A vosa opción de quitar o proxecto de facer a martes obrero, pois ao final teríamos que redactar un novo proxecto, etcétera, etcétera. Parece que a veces o único que vos interesa é digamos que retrasar as cousas. No caso de Fontán, bueno, como ben saberás, supoño que o vos equipo sabeo, é imposible facer ali unha galiña azul, polo menos a curto prazo, non? Bueno, estamos falando de núcleo rural. En núcleo rural, como supoño que ben saberás, a construcción máxima que pode haber é de 450 metros cuadrados. E se me dices que vas a xuntala a aula unitaria nunha mesma parcela onde xa está as antigas casas dos mestres, pois evidentemente non dan as contas, non? Xa hai 300 metros de edificacións, non sei de canto quere facer a galiña azul. Sí que hai unha solución, un plan de dotacións. Fais un plan de dotacións que a súa tramitación levaría de 2 a 3 anos mínimo e entón nesa parcela sí que se podería construir. O proxecto da escola infantil da Galiña Azul son 550 metros cuadrados de construcción nunha parcela na que só se pode construir 450 metros, pois un pouco pequena vai quedar esa escola infantil, sobre todo se temos en conta as novas normas COVID, non? Falades de que teria capacidade de 80 nenos. Bueno, as normas subsidiarias do Concello de Salceda de Caselas dicen claramente que en núcleo rural só se poden construir equipamentos educativos dun máximo de 50 nenos. Por lo tanto, bueno, os 80 nenos xa é imposible tamén por iso, non? É imposible polos metros cuadrados, para a edificabilidade en núcleo rural, é imposible porque 50 nenos e vos falades de 80 nenos. Falas de que a de Fontal de que ten moi boas zonas de aparcamento e de accesos. 20 de Fontán, máis os 80 que vos plantexades de a Galiña Azul danos 100 alumnos que entrarían ali. Bueno, xa miraríamos se hai sitio para ter plazas de aparcamento nunha parcela de 2.000 metros cuadrados con aula de Fontán, Casa dos Mestres e Nova Galiña Azul. É un despropósito, Santi, o de Fontán. E como non nos hacéis caso, pois non votamos. Non, a ver, é unha moción seria, un proxecto serio para comezar a construir mañán a segunda Galiña Azul de Salceda, e se non queredes votar a favor, pedimos vos polo menos que non vos excusedes en outras cousas e que digades a verdad, que non queredes exixirlle a Xunta de Galicia que faga a segunda Galiña Azul de Salceda. Lian, non interrompas ao compañeiro. Verónica, adiante, por favor. Verónica, a túa quenda. Bueno, a verdade é que eu iba a falar das condicións urbanísticas da parcela como concelleiro de urbanismo, pero bueno, válido é unha palabra que non quería utilizar, pero estou de acordo coa exposición que acaba de facer o compañeiro Alex. Os proxectos hai que mirar sobre todo as condicións urbanísticas da zona onde se pretende actuar e se as cumplen para despois presentar un proxecto serio. Non as vou a repetir porque efectivamente todo o que dixo Alex ten razón. Eu que si acudo un pouquiño ou pido un pouquiño isto do sentido común ao que apela o Partido Popular moitas veces. Temos unha moción na que se explica claramente que hai un anteproxecto presentado o 10 de agosto de 2018, hai un proxecto básico presentado o 27 de setembro de 2018, non sei se o que se pretende aquí, como decía o compañeiro Alex, é ralentizar ou paralizar as cousas ou tirar cos cartos, porque realmente temos un proxecto, está feito e creo, dende logo o grupo do Partido Socialista, independentemente de que poidamos discutir a ubicación ou demais, como di o Partido Popular, de non estar de acordo a ubicación, eu creo que iso non é só chegar a acordos, e que para chegar aos acordos tamén teñen que ter unha base fundamental que sea, primeiro, cumplir as condicións para facelo, e segundo, que redunda no benestar dos veciños e no ter que gastar de novo para cando hai un proxecto nun terreo que é municipal e que cumple con todas as condicións urbanísticas, vou concordar con Alex, é un despropósito. Despois simplemente decir unha apreciación. Volvemos a falar de imposición.
Eu non sei se o Partido Popular viña coa palabra hoxe posta para que falemos en todos os puntos deste pleno de imposición. Aquí non se trata de impor, pero a min gustaríame saber que significa yo aí no, porque para aí tengo el centro del día. Segunda quenda de 3 minutos, Santi. Imposición o que vostedes pretenden. O lo mío, ou se non nada. Verdade? Eu aí teño o centro do día e a nosa proposta é vostedes teñen unha galiña azul e nos temos en Fontán a galiña azul e vostedes non a teñen e nos lles editamos. Deixemos a ubicación dun lado, o temos reclamar a xunta a nova galiña azul e logo, pois se fará a galiña azul onde se considere por parte do goberno. Tan fácil como eso. É tan difícil eso. Negociar, acordar e consensuar non é ceder. Non estamos cedendo. Non estamos impoño a nosa ubicación. Non estamos dicíndolle que no que estamos de acordo que o 80% o votemos. E vostedes arrequearre que ten que ser como vostedes o traen. Moi ben, pois xa está. Unha vez máis se demostra pois a vontade deste goberno de chegar a acordos. Cando non pretenden ceder nada, non se estamos cedendo. En canto ao que comentou o compañeiro Alex, hombre, está moi ben todo o que acabas de decir, pero creo que do que dixeches a realidade pois hai un treito. Miren, levan vostedes 13 anos indirectamente, anda que non vostede como membro da corporación, gobernando, e a todo aquilo que era un desastre urbanísticamente, que en parte podemos compartir, pois sigue actualmente en vigor. Saben por qué? Porque, entre outras cousas, isto será un plan xeral de imposición que o seu socio de goberno votou en contra tamén. Pregunte a súa socia de goberno, os seus compañeros de goberno, por que votaron en contra dese plan xeral no ano 2016. Non debía ser moi bo, digo eu. Porque, sabe o que querían facer? Impor. Sitios donde non era urbanísticamente construíbles, construir. De familiares de concelleiros, etcétera, etcétera. Sabe? Impor. O lo tomas ou lo dejas. Non houve ningún acordo, ninguna cesión, non se recolleu nada do que fixeron os membros da corporación por aquel entón. Entonces, cando un pretende impor, pois se chega a eses extremos. Entón, resulta que o pleno anterior viu a este pleno a suspensión de licencia para logo o cambio de uso de un terreno urbanizable no casco urbano. E resulta que en unha área como é Fontán non se pode facer unha modificación. Non se pode, claro. Levan vostedes un ano e medio, casi. Levan vostedes un ano e medio. Resulta que, urbanísticamente, nada, non sabemos nada do plan xeral e sabemos o que sabemos da modificación do cerquido, que dicen que non hai nada, según contestación da alcaldesa, na mesma nota de prensa que nos mandamos, suerte que teñen algúns, outros nin nos sacan, pero non pasa nada, aí seguimos. E resulta que vamos a ver se hai ou non hai. Nos creemos que si hai algo, pero ela dixo que non, que está todo a cero, que non hai nada e que xa tendremos tempo a acordar e a dialogar. Vamos a verlo, señora alcaldesa, xa a hemeroteca non lle pasa factura ao respecto. Eu creo que vai ser outra imposición e que o Partido Socialista vai a tragar cunha outra cousa máis deste parte do goberno. Van a dicir sí a todo aquilo que dixeron no ano 2016. O tempo o dirá. Para centrar o respecto que nos trae hoxe. Leva 3 minutos consumidos, como non centra o debate, por iso lle falta tempo. Estou argumentando... Vou dar un minuto máis, veña. Estou argumentando todo aquilo que se dixo ao respecto de que non era posible, que era fantioso, do aparcamento... Advírtote do tempo consumido. Resulta que na zona onde se van a facer a galiña azul, ali hai aparcamento. Hai monte que van a facer aparcamento seguramente como fixeron outros lados. Pero xa mira vostede o aparcamento que hai, porque non foron capaces nin de abrir a rúa como está contemplada hasta a calle Gándara. É dicir, fixeron un peri a medias e deixaron a outra parte sin desarrollar. E o que van facer é ali un embotellamento de tráfico. Pero bueno, remato, señora alcaldesa. Nos insistimos hasta o último momento antes da votación para demostrarlle aos veciños a vontade de acordo que ten este goberno que alardea de consenso, participación, etcétera, etcétera. Votemos a favor do que estamos en acordo todos, que é reclamarlle á Xunta de Galicia a construción dunha segunda galiña azul e deixemos de lado que é un porcentaxe moi pequeno o que nos separa. Eso sería mandar unha mensaxe aos veciños de que vostedes, non nós, de que vostedes están de acordo en chegar a acordos e poñen da súa parte para que iso se leve a cabo no día de hoxe. 4 minutos. Verónica? Nada, moi breve, vos, tranquila. Simplemente, nada,
un par de cousiñas así do que dixeche. O de impor, non estamos impondo nada, Santi. Temos un proxecto preparado e listo para empezar mañá a construir nunha parcela que está destinada a equipamentos dentro dun PERI que próximamente se desenvolverá o PERI 2 a continuación do PERI, que é perfecta, e non queredes salir, bueno, pues vale. E o do plan xeral, o que se votou neste salón de plenos, eu non era concelleiro daquela, evidentemente, pero era a aprobación inicial. Despois viñan as alegacións e o demais. É o que creo recordar, e evidentemente o vosso grupo non votou a favor. E nada máis. Verónica, ahora sí. Bueno, eu solo un par de cousiñas. En canto ao tema do cerquido, como concelleira de urbanismo, se queres utilizas o turno de preguntas, me preguntas sobre o cerquido e che resposto. E despois, sobre hai que ter claras e hai que ter diferenciadas as funcións executivas do equipo de goberno e as legislativas da corporación. Eu isto de que non ou de que nos impomos porque defendemos a nosa proposta e vos non impodes porque defendedes a vosa, non o acabo de entender. E por último, negociar, pódense negociar un montón de cousas. Tirar os cartos dos veciños cando hai un proxecto básico feito e demais, creo que non procede. En canto ao do Pesón, pois volvo ao mismo. Podes preguntar cando queiras. E despois sí que quería facer unha apreciación. Eu estou un pouquiño farta de que o Partido Socialista se lle atribúan cousas de se deixa facer, vai a votar tal, vai a facer tal, vai a non sei que. Vostede poñame exemplos, e do cerquido, como concelleira de urbanismo, ainda non me pronunciei. E despois digo unha cousa, para non pintar nada, bastante estamos na súa boca, compañeiro do Partido Popular. Ben, pois antes de votar, Santi, respetade as vosas quendas e respetade a miña tamén. Antes de votar os acordos desta moción, que xa leín antes, vou aproveitar o meu tempo, tanto de promotora como de intervención final da alcaldesa, como sempre, para contextualizar, porque eu creo que moitas veces é necesario, e máis cando se fala de imposición, e a mí o que me importa é que os veciños e as veciñas que hoxe nos están escoitando entendan cales foron os pasos. Xa que falamos tanto de imposición, esta moción remitincha a ti, portavoz do Partido Popular, o 20 de outubro, ás 3 da tarde, e na mensaxe puña o seguinte: Boas tardes, Santi. Trasladoche unha moción que vou introducir na orde do día do pleno ordinario. Trátase da solicitude a Xunta da Galiña trátase da solicitude da Xunta de Galicia da segunda Galiña Azul para o noso concello. Sobre un tema tan necesario para a nosa veciñanza, gustaría meter o teu ok e o de toda a corporación. Este é o texto que conta ca aprobación da AMPA os meniños e as meniñas de Salceda, da Galiña Azul e das portavocías de Movemento Salceda e do PSOE. Agardo o voso posicionamento para darlle forma a este texto a moción. Non recibín resposta. O 21 do 10 volvín a reiterarche, Santi, precisaba saber se finalmente o Partido Popular de Salceda se une a esta moción. E contestáchesme que tan pronto o falásedes que mo diríades. A moción trouxose a comisión informativa o pasado 26. A comisión celebrase ás 12:45. Na comisión, volto a ofrecerlle ao Partido Popular a posibilidade de ir de maneira conxunta, porque o meu entender, e o de todo o equipo de goberno, é unha demanda de toda a veciñanza que representa toda esta corporación, e, bueno, resulta que tamén decides que non, que na comisión o voso voto finalmente a abstención, porque non estades de acordo ca ubicación, que vostedes queren ubicala en Fontán porque o levaban nun programa electoral. Esa foi a excusa para non apoiar a proposta deste equipo de goberno, a construción da segunda Galiña Azul
tan necesaria para o noso Concello. Ben, se ve que para vostedes, para o Partido Popular de Salceda, pois ten maior importancia a ubicación que a lista da Garda que temos. Para o Partido Popular de Salceda debe ter maior importancia que a ubicación que o Goberno no 2018 pois presentara un anteproxecto e que dalí a uns días presentara un proxecto e, ademais, ofrecera unha parcela ao consorcio para que a construción fora eminente. Tampouco debe ter máis importancia que a segunda galiña azul permita, entre outras cousas, a conciliación, tan importante para algo que defendemos como é a igualdade, ou para protexer a maternidade, algo fundamental. O importante, segundo vostedes, era a ubicación. Unha ubicación que xa foi ofrecido ao consorcio de Benestar xunto co proxecto, como xa explicaba a moción, e que serán os seus técnicos quen digan se é a ubicación correcta ou non a é. Por certo, seguimos agardando dende setembro de 2018 a que nos resposten con ese informe. E non quero pensar que non informan porque igual está todo ok ou non está, pero resulta que sería por en marcha unha maquinaria administrativa e comezar pois a traballar para conseguir esa segunda galiña azul. Eu, Santi, a miña mensaxe era con toda transparencia e honestidade, ofrecéndolle, de verdade, vir de copiloto en algo que eu creo necesario. Vostede preferiu, prefire ir a remolque, iso é cousa súa. Terá que escoller. Esta moción faille escoller, eu xa sei que é difícil, en defender. Escolla entre defender os intereses dos veciños e veciñas de Salceda, dos nenos e nenas de Salceda, ou, por outra banda, defender a postura da Xunta e seguir sin construir a segunda galiña azul en Salceda. Nós témolo claro, Nós témolo clarísimo. Paso a ler a parte de acordo desta moción. Instamos o Consorcio Galego de Benestar a construir... Creo que eu non interrumpo nunca. Creo que eu non interrumpo nunca a ningún dos meus compañeiros e compañeiras deste salón de plenos. Non. Recórdamo, Santi, cando faga. Recórdamo. Instar a Joaquín para o único que interrumpe para decirlle que se lle acaba o tempo, hombre. Ou para decirlle que lle dou un minuto ou dous máis. Gracias. Instar ao Consorcio Galego de Benestar a construción dunha segunda escola infantil en Salceda de Caselas nos terreos dispostos na Rúa Mártires de Sobredo. Dar conta do presente acordo a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia e o Consorcio Galego de Benestar. Votos a favor desta moción? Unanimidade. Do cal me alegro un montón. No. Como que por cuestión de orde pide a palabra? O punto está debatido. Santi. O pleno dirixo eu. Vamos a ver. O pleno dirixo eu. As quendas foron dadas. O debate xa se produciu. Eu fixen a miña intervención de 3 minutos da cal teño dereito como alcaldesa despois do debate para puntualizar, leí un acordo, votouse. Polo tanto, punto número 7, expediente 2703/2019, declaración de especial interese ou utilidade municipal da obra de legalización e ampliación do Centro Cultural de Soutelo. Verónica, defendeste este punto, conselleira de Urbanismo? Traemos aquí, como xa trouxemos noutras ocasións, a bonificación de impostos sobre construcións, instalacións e obras para, neste caso, a obra recollida no proxecto básico de execución de legalización e ampliación da edificación existente destinada a centro cultural redactada polo arquitecto Pablo Martínez, colexiado número tal. O que traemos aquí é o que trouxemos en máis ocasións. Temos a potestade por ordenanza de recoñecer e declarar por este pleno a bonificación do 95% do ICIO en obras que entendemos debidamente justificadas, tal como dice
as normas que declaremos de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais e culturais a obra contemplada neste proxecto. Decir que, que isto conleva a que na proposta de Xunta de Goberno Local do 16 de outubro asinada pola Tesorería Municipal da liquidación provisional desta taxa correspondería a liquidar ter unha liquidación provisional de ICIO de 1.430,86 euros e se cuantificamos esta bonificación do 95%, que é 1.359,31 euros, de bandita obra o imposto o ICIO desa obra pasarían solo a pagarse 71,51 euros. Entendo que non houbo problema eu non puiden estar na comisión informativa, entendo que como non iba na orde do día e agora está na orde do día do pleno, pois que non houbo problema por parte do Partido Popular nin do resto da corporación de incluíla como urxente. Eu só pido que tamén o Partido Popular teña ben a veces pois ternos en conta esa urxencia e aceptala para outras cousas, que entendo que neste caso procede, pero tamén proceden moitas outras que o Partido Popular dice sistemáticamente que non a esa urxencia de introducila en comisión. Polo demais, decir que estamos de acordo, unha vez máis traemos isto como trouxemos para outros centros culturais e outras entidades de interese social e cultural e espero que academos a unanimidade. Partido Popular. Santi. Lamento que non me vea delante esa palabra, señora alcaldesa. Tiño dereito a pedir a palabra para matizar o Ten sentido agora do voto 5 deste. minutos como se... Pero non, pode falar do que queira. estamos en outro punto. Pero vostede moitos puntos fala de que quere. Está interrompindo, señora alcaldesa. O regulamento e a legislación nos amparan para solicitar o uso da palabra para matizar o sentido do voto de calquera grupo. Por lo tanto, vostede debería saber ese regulamento e aplicalo e facer que os concelleiros teñamos dereito a usalo. Por lo tanto, vou utilizar un pequeno tempo desta intervención para matizalo. Xa sei que vostedes buscaban un titular negativo de algo positivo para Salceda e o buscaron hasta o último final, por iso vostede traía o discursiño preparado e non foron quen de aceptar a proposta que nos lle plantexamos. Pero mire, este grupo ademais lle demostra a vostede que estamos por encima do que vostedes pretendían, porque este grupo é capaz de deixar de un lado a nosa defensa fehaciente de algo no que creemos e poñer encima da mesa, aínda non compartindo o 100% o importante do que se pretendía en esa votación, que era reclamar a Xunta a nova galiña azul. Mire se é así que hasta vostedes se lle subiron os colores, porque claro, igual hai que cambiar o titular no día de mañán, que iba a ser negativo, non contando a realidade e terxiversando a información aos veciños para que pensaran que este grupo iba a estar en contra de reclamarlle a Xunta unha nova galiña azul, cando efectivamente é falso o que vostedes pretendían sacar no medio de comunicación. Pero non lle damos ese gusto, señora alcaldesa, nin a vostede nin aos demais membros do goberno, porque vostedes, unha vez máis, querían impor o seu modelo. E nos non. E o exemplo é o que sucedeu na Devesa ca obra da Devesa. Exactamente o mismo. Non estábamos a favor da obra, pero non como a executaron. E o tempo nos dá a razón. E seguramente, en eso, igual non volva a dar a razón o tempo. Ou igual non. Sea donde sea, o importante é que vamos a reclamar a Xunta de Galicia unha nova galiña azul e a ubicación, pois a decidirá o goberno no seu momento. E non se preocupe que traballaremos para ter esa confianza mayoritaria dos veciños para seguramente demandar unha terceira galiña azul e a faremos onde estaba previsto. Dito isto, lamentamos unha vez máis a incoherencia e ao pasotismo do goberno municipal respecto do que traemos hoxe aquí. Para unhas sí, para outras non, en función del informe hecho a medida de outros concellos co titular de Ponte Caldelas, non? E resulta que aquí interpretamos que si hai un beneficio veciñal claro e rotundo, e en outros non, porque non interesaba, a pesar do daño que se lle fixo en ese caso á parroquia de Parderrubias en todos os aspectos. Pero non pasa nada, non pasa nada. Nos, unha vez máis, apoiamos todas e cada unha das propostas que veñen a este pleno, como así o fixamos nos últimos anos, da bonificación do 95% dese imposto. Por certo,
algo reclamado insistentemente por este grupo durante anos o goberno do que formaba parte a señora actual alcaldesa e que votaban sempre en contra ata que un bo día ou por aquel entón alcalde tivo a ben traer a pleno esa bonificación do 95% que, como digo, durante anos e anos reclamamos para as entidades do noso Concello e colectivos en obras de interese comunitario, veciñal e de utilidade pública. Por lo tanto, por suposto que vamos a votar a favor e, por lo tanto, felicitar tamén a Comunidade de Montes por esa iniciativa, a Comunidade de Montes veciñal de Soutelo, da parroquia de Soutelo, por esa iniciativa que tamén podemos utilizar todos gracias a que teñen a ben deixarnos utilizar esas infraestructuras cando así solicitan por parte de diferentes colectivos ou veciños. Creo que é unhas instalacións fantásticas e que creo que en ese novo proxecto van a quedar moito mellor do que xa están a día de hoxe. Perdón. Nada, simplemente que, bueno, a proposta, o voto de Movementos Alcebe é positivo, a este recoñecemento de especial interese e utilidade municipal, como sempre se fixo cos centros culturais, todos os centros culturais, as obras son de claro interese público e non outros proxectos que non teñen nada que ver cos centros culturais, Santi. Falas de discurso preparado, pero a impresión de discurso preparado era a que deu eres ti, que traías o discurso e tiñas que lanzalo, non? Nada máis, como súmome as parabéns que dixeches de darlle a Comunidade de Montes en Mancomún de Soutelo, que aparte creo que está presidida polo compañeiro da Corporación, Joaquín, e por facer obras e por apostar polas parroquias. Nada, eu simplemente facer unha apreciación. Isto de que unhas veces sí e outras non é fundamentado en algo. Eu creo que aquí estivemos nesta corporación, eu mesma estando tanto na oposición como agora no goberno, sempre estivemos de acordo de declarar este tipo de actuacións como de interese xeral e cultural e social. O que está claro é que ao que facía referencia o compañeiro do Partido Popular en que a veces sí e a veces non podemos comparar unha obra destas condicións, as que efectivamente son unhas instalacións fantásticas, tal como decía, pero non podemos comparar estas obras ao interese que pode dar unha explotación mineira privada. Creo que non debemos confundirnos de termos e o... Nada máis, simplemente aclarar iso. Creo que era un punto no que sempre estuvemos de acordo todos como para facelo conflitivo tamén os. Santi, podes, non? Sí, Joaquín. Este está operativo. Nada, remata Joaquín e logo xa conectamos antes. Boas noites. Pues nada, eu simplemente que ponga para aclarar o meu voto, que vai ser a abstención, vou facelo para unha mellor seguridade xurídica, xa que, como sabe toda a corporación, pois son representante, presidente da Comunidade de Montes de Soutelo, quen vai a ter este beneficio fiscal, entonces, para deixar lugar a calquer tipo de dúda, pois voume abster neste punto. Entonces, sí que quería aproveitar tamén para agradecer en nome da Comunidade de Montes a toda a corporación que teña ben conceder este beneficio, esta bonificación, e nada máis. Pois moi ben, gracias pola aclaración. Leo entón a adopción dos acordos. Primeiro, que se declare de especial interese ou utilidade municipal No, eu agárdote, Pablo, dalle.
¿Sí? Ahora sí. Vale, gracias. Pois a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que se declare de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais e culturais agora contemplada no proxecto básico de execución de legalización e ampliación de edificación existente destinado ao Centro Cultural redactado polo arquitecto Pablo Martínez González. E segundo, recoñecer a bonificación do 95% do imposto sobre construcións, instalacións e obras por entender debidamente xustificada a causa do beneficio en virtude do disposto na ordenanza fiscal de bandito imposto amparada no artigo 103.2 do texto refundido da Lei de Reguladora de Facendas Locais aprobada por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. E terceiro, notificar esta resolución ao interesado con indicación dos recursos que proceda. Votos a favor. Unanimidade. No, perdón, abstención. A de Joaquín, como anunciou. Gracias. Punto número 8. Expediente 1372/2020. Dación de conta das resolucións de subvencións otorgadas con cargo ao Plan de Obras de Servicios do Plan Concellos 2020. Son as propostas de resolución da xefa de Servicio de Cooperación da Deputación de Pontevedra, onde parecen concedidas dúas das subvencións solicitadas. Unha delas a mellora da aula de Budiño do CRA Raíña Aragonta e a outra o Plan de Mantemento e Mellora de Parques Infantís. Algúnha apreciación? Moi ben, pois pasamos entón á actividade de control, a dación de conta de decretos dende o número 2020-810 do 24 de agosto ata o número 2020-1087 do 25 de outubro. Algúnha apreciación? Pois rematamos co apartado C de rogos e preguntas. Rogos? Santi? Ben, quería facer un novo rogo reiterado xa no tempo, pero creo que é importante recordarlo porque parece que cae no olvido. Rogámoslle, en este caso, en nome do grupo, ao Goberno que teña ben atender aos diferentes e múltiples rogos que este grupo ven presentando nos últimos tempos, incluso anos, porque moitos deles están a día de hoxe sin atender. Seguramente vamos ter que facer unha lista dos mesmos para recordar de todos aqueles dos que reclamamos e vostedes non tiveron a ben. Outro rogo é rogarlle a este Goberno que teña ben respetar no sentido da palabra o traballo feito polos traballadores deste Concello, concretamente, xa que saliu a debate no día de hoxe, o traballo feito polo Departamento de Servicios Sociales para despois ese mesmo traballo darlle a unha empresa privada para dilapidar 5.200 euros, como ben se dixo aquí, que ben iría a ese servicio de atención ás persoas. Por tanto, rogamos ao Goberno a que teña ben atender e respetar o traballo dos traballadores deste Concello. Outro rogo... Recollo ese rogo xunto co outro e, ademais, creo que se fai por este equipo de Goberno sempre agradecer o traballo dos técnicos e técnicas de todos os departamentos. Non o compartimos visto nos últimos días. Outro rogo é rogamos a este Goberno que xa que fala de que os demais paguen, que me parece moi ben, que paguen tempo e forma as empresas que están a día de hoxe á espera de que as súas facturas sexan abonadas e especialmente, xa que hoxe saliu a debate, a empresa que presta o servicio de axuda no fogar que levan meses e meses esperando a cobrar as súas facturas, aínda que vostedes si reciben a transferencia dos euros da Xunta de Galicia para atender ese servicio. Outro rogo, en ese mesmo sentido, xa que aproveitando, como digo, o debate que no pleno de día de hoxe se truxo dunha contratación tan importante como é a prestación de servicio de axuda no fogar, pois rogamos que vostedes atendan e poñan os recursos que lle corresponde como administración para que as horas de atención de servicio de axuda no fogar aos nosos veciños sexan cumplimentadas por este Concello para que así poder prestar as mesmas e non botar balón foras
como foi o que fixo a señora alcaldesa no día de hoxe. Vostedes teñen horas a disposición, o que pasa que non teñen os euros para por que é o que lle ten e lle corresponde como administración pública. E logo lle dicen aos veciños que non hai horas. Falso. Por iso lle rogo que atendan e poñan os recursos para que os nosos veciños sexan atendidos como se merecen, porque as horas sí as hai. E de momento Santi, nada máis. vasme a permitir que cando fagas rogos te limites a facer o rogo, porque si o argumentas con un discurso, obrigasme a contestarche. En canto ao precio das horas da Xunta e do Concello, creo que xo aclarei no punto que conviña. Rogos está, preguntas? Ana Cristina. Vale. A finais do pasado mes de xuño, o novo centro de saúde iniciou a súa actividade a pleno rendemento. Esta nova infraestructura sanitaria situada na rúa Mártires de Sobredo carece dun paso de peóns nas súas inmediacións, o cal é necesario para a seguridade dos viandantes para cruzar dun lado a outro da estrada. Por todo exposto anteriormente, rogo que se instale un paso de peóns nas inmediacións do novo centro médico situado na rúa Mártires de Sobredo para asegurar a seguridade dos viandantes. Recollido e tomamos boa nota. Ahora, vale. Solicitamos que se teña ben asfaltar a estrada municipal que sube hacia San Cibrán, dentro do barrio de Loureiro, na Picoña, logo de pasar varias veces os tramos de diferentes rallies pola zona, e a carretera vese bastante deteriorada onde están as casas, e ademais na última marquesiña, que é onde dá a volta ao bus, non ten espacio, ten que girar sobre o seu mismo peso, o sea, sobre sí mismo, está moi deteriorada. Entonces, non se levan feito obras de melloras, nen traballos de melloras ali. Rogamos que se mellore ese tramo final da estrada que sube dentro do barrio Loureiro hacia San Cibrán. Presentaremos por rexistro, portando fotos, o que faga falta. Perfecto. Listo? Algún rogo máis? Creo que xa están todos, non? Ademais. Vale, preguntas? Ben, a primeira pregunta en relación á biblioteca. Queríamos saber cal é o protocolo, o procedimento que se sigue para o uso da biblioteca. Refirmo a sala de estudos e de informática. Vale, sí. Bueno, a biblioteca foi un dos primeiros edificios municipais en reabrir, e foi un dos primeiros en reabrir, e un dos primeiros en contar con protocolo propio. Na sala de estudio, bueno, o que estamos facendo, por desgraza, debe ser por tempos COVID ou polo que sexa, non está vendo unha demanda moi grande de sitios de estudio, non? Para ocupar. Temos separados, evidentemente, todos os sitios de estudio, da aula de estudio de abaixo para que haxa unha distancia de seguridade. Arriba igual, puxeron as mesas separadas para que haya unha distancia de seguridade. E, bueno, o protocolo é que un usuario que utilice un espazo, ese espazo non se pode utilizar por outro usuario hasta que se desinfecte. Polo de agora, como non estamos tendo unha demanda moi elevada, pois o que se fai é que se marca ese espazo e non se utiliza hasta o día seguinte. No momento que aumenta a demanda, e esta parte está falado cos empregados municipais que ali traballan, coa bibliotecaria e co cargado da OMIX, bueno, pues habrá que tomar outras medidas. No momento que haya máis demanda e sea preciso que dúas persoas ocupen o mesmo posto ao largo do día, habrá que desinfectar polo medio ou habrá que velo. Como non chegou o momento, polo de agora non é un problema. O sea, que entendo usted dice que non se fai a limpeza hasta o día seguinte porque non hai demanda suficiente. Joaquín, discúlpeme que o interrumpa, pero a duración da pregunta é 1 minuto, non cabe debate e a resposta pode ser no propio pleno ou ben un mes despois por escrito. Non digo que haxa debate, digo aclarar a resposta. Simplemente eso, non estou entrando en debate, senón aclarar a resposta. Entón está facendo outra pregunta. Sí. Ben. Está facendo unha segunda pregunta. Segunda pregunta. É respecto ao camión do lixo, o Nissan. Quería saber
Cuántos anos se leva facendo o camión do liso? O Nisan, en este caso, o Concello das Nieves, porque nós temos entendido que realmente xa se prestaba antes do convenio que se firmou no 2018. Entonces, como? Foi nos incendios, non? Rubén. Nada, boas noites a todos e todas, os veciños de Salceda. A túa contestación, eu evidentemente non estaba daquela, pero o documento que hai aquí de convenio firmado con eles por primeira vez é do 29 de febreiro de 2018. Bueno, a nos dicen que xa está prestando bastante antes. Ben, pero ainda así, pois, o propio convenio recolle que todos os gastos que derive ese camión, chámese seguro, chámese ITV, chámese reparacións, se van a asumir o 50% entre os dous concellos. E será o Concello de Salceda quen liquide ese 50% ao Concello das Neves. Nós vendo a conta, neste caso, se collemos como referencia o convenio, pois vemos que non hai ningún ingreso na conta dos maiores ni no 2018 ni no 2019. Como se está liquidando ese 50% ao Concello das Neves? Testo cheo, si queres. De momento non se lle liquidou. A idea era facelo ao final, no momento que se deixara de facer a cesión, no momento que rematara a cesión, facer a liquidación. Pois foi 2 anos, pois 2 anos de seguro, 2 anos de... Esa era a idea inicial, facer a liquidación ao final da cesión. No, eso non ven contemplado no convenio. Eso non ven contemplado no convenio. Joaquín, cal é a pregunta? A pregunta é, a final definitiva, o Concello de Salceda parece un ONG. 20.000 euros se leva gastado en 2 anos e non se percibiu a mitad. Eu xa sei que o principio de solidaridade o vostede... No, o principio de solidaridade non. Usted sabe perfectamente que levaba máis de 3 anos, xa se prestou con anterioridade ao incendio. Non sabe as custas do incendio, porque sabe que esas cusas non valen. Cal é a pregunta? O tema é que como se está liquidando, bueno, non se está liquidando, mellor dito, ou cual é o motivo que non se este liquidando ao Concello das Neves a mitad deste gasto. Mal menos son 10.000 euros que habría que liquidarlle. Esa pregunta xa lla respondeu a compañeira Lucía e liquidarase unha vez finalice o convenio, tal como acordamos co Concello das Neves. Mais preguntas? Cuarta? O convenio cando va a finalizar? Porque Cuarta aquí, pregunta, por favor. Aquí está regulado o período. Joaquín, volvolle a repetir. Duración da pregunta, 1 minuto. 2 de resposta. Non se admite debate. Gracias. Esa resposta no propio pleno ou ben por escrito. Se vostedes siguen a teima de facer debate por pregunta, respostamos por escrito. Gracias por a claridade, señora alcaldesa. Esta é transparencia. Cuarta pregunta. Terceira pregunta. Cuarta. No, terceira pregunta. Cuarta pregunta. Preguntei polo camión do liso e preguntei pola biblioteca. Primeira pregunta, bibliotecas. No. Ustedes creen que os veciños teñan información ou non? Pregunto. Pregunte. Bueno, pois entón non diga cuarta pregunta, é Siga terceira adelante. pregunta. Cuarta pregunta. Terceira pregunta, eu digo. Ben, hai varios decretos, bueno, xa leva un tempo numerosos decretos, teño aquí un deles, execución subsidiaria de xestión de biomasa vegetal. Se estima cos traballos, pois, en este en concreto, en 2.057 euros. Que ordenanza fiscal avala esta estimación que se fai? En base a que ordenanza se está liquidando isto? Porque, salvo erro, non vemos ordenanza fiscal que regule esta liquidación. Verónica. Contesto eu basicamente porque tamén se foi feito dende o Departamento de Urbanismo para cumplir os técnicos o que era xurídicamente necesario. Non hai ningunha ordenanza, o que si hai é un informe técnico e outro xurídico que avalan a facelo así, e de acordo como dice o texto que se lle envía a xente está regulado por lei xa, creo que autonómica, se non me equivoco,
e está totalmente explicado nas cartas que se lle envía a xente para a execución de biomasa, por certo, moi demandada polo Partido Popular estando na oposición, de que nunca se executaban estas operacións de mandar limpar e que nunca se tiña en conta a necesidade esa de limpeza, con lo cual se estableceu un procedimento e o que se está a levar a cabo. Veña, que vamos a conseguir chegar antes das 11 a casa. Si seguimos así, hasta chegamos antes das 11 a casa. Usted sabe perfectamente que xa é unha liquidación, neste caso do Concello, ten que haber unha ordenanza que avale. Joaquín, as preguntas non admiten... Como hai nos restos impostos. Joaquín, as preguntas non admiten... Transparencia. Faga vostede unha Transparencia. Pero ten medo que a xente teña información. Está preguntando Joaquín, non interrumpas. Ten medo que os veciños teñan información. Por que lle oculta información aos veciños? Non lle oculto nada. Pregunta, resposta. Non quere contestar, ten medo está que sean as 11 para marchar. Xa sei que é difícil seguir as normas. Pregunta, resposta, quinta, Joaquín. Cuarta pregunta. É respecto ao nexo de inversión que fixe a aprobación definitiva fai 15 días, a señora concelleira de Área de Urbanismo, neste caso, dixo aquí en pleno que os proxectos iban a vir a este pleno. Estamos acabando o ano, cando van vir os proxectos? Eu creo que dixen algo, pero non foi exactamente o que vostede di. O que dixen é que todos os proxectos pasaban por pleno, e así é, porque de feito o acordamos no pleno de organización, perdón, que non me salía, que ademais a petición vosa e que aceptamos, por certo, chegamos a acordos nese momento. E se están traendo todos os días. Non dixen que se iban a traer este pleno, dixen que se están traendo e que se seguirán traendo todos os proxectos a pleno. Bueno, lembre que o orzamento era o 2020, estamos acabando o 2020. Os dixo que iban vir os proxectos a este pleno. Pois cando van vir o 2020? Por favor. No 23? No 24? Por favor, xa se respostou. Sexta pregunta. Gracias pola transparencia, señora alcaldesa. Ángela. Sí. Boas noites a todos. Sabemos que están facendo desinfeccións no mobiliario público, os parques infantís, biosaludables, nas marquesinas, pero queremos saber se se van facer desinfeccións nas viais públicos, sobre todo do centro, e en zonas públicas, como na praza da Devesa, por aí, todo. Sí, podo contestar eu. Estánse facendo, como ben dices, en todo o mobiliario e os parques infantís, aqueles con máis uso. As parroquias tamén se está indo, evidentemente non ca mesma periodicidade, pero sí que se vai ás parroquias. As rúas se limparon, ademais levou dentro do Departamento de Medio Ambiente a limpeza das rúas e se volverá a facer en breve. Sí. Ademais se limpan diariamente, non só polos camións que pasan a facer a desinfección, sino polo equipo de limpeza do Concello. Gracias, Ángel. 7. Sí, digo. Bueno, da igual, escoitámoste. Fala. Sí. Creo Boas noites. Boa noite. Hola, escuítaseme? Sí. Bueno, a miña pregunta é en que estado se atopa o proxecto de modificación puntual do cerquido? Gracias. Tal como mencionou antes o portavoz do Partido Popular, que decía que a alcaldesa lle dixera que de momento non había nada que mostrar, o que estamos facendo neste momento é que pedimos asesoramento ao Consorcio da Zona Franca de Vigo sobre as alternativas a acoller. Estamos esperando os seus informes, que serán ademais estes días. Creíamos que deberíamos buscar financiación e asesoramento. Desta maneira entendemos que
delegado o Concello de Salceda. Pois nada máis. Creo que eu quero agradecervos o cumplimento estricto, bueno, non sempre dos turnos, pero polo menos o cumplimento de que antes das 11 deramos rematado, e creo que é bo, como dicía ao comezo, servir de exemplo. Coidadevos moito. No, Joaquín, as preguntas xa están formuladas. Estou segura de que vas a revisar esta grabación, e igual que fixeron os veciños e veciñas, que seguro que o contaron, volve a contar as preguntas. Boas noites e coidadevos moito.